dando unha productividade mensual ao señor X, a señora X, o señor Y. Non, é que precisamente o que intento con esta RPT é que eses complementos non sean a persona, sean o puesto. É dicir, a persona que está na Secretaría de Alcaldía, mañán é outra, esa retribución queda igual. Me comprenden? O coordinador de obras, mañán é outro, esa subida salarial queda igual. O que se pretende é precisamente os postos con máis responsabilidade, con máis experiencia, pero sobre todo con máis responsabilidade. Falamos dun bombero, falamos dun jefe da policía local, falamos do coordinador de obras que está todo o día na calle, falamos da secretaria da alcaldesa, que unha señora que hoxe se chama dunha maneira e mañán se chamará de outra, porque se vai cando se vai a alcaldesa. Creo que máis imparcialidade non a pode haber. Entón, vostedes que prefieren? Que todos os meses hai un decreto de productividade? Pois, hombre, eu pensei que por lo menos aplaudirían eso. Porque máis imparcialidade é imposible. No caso de prensa, pois eu creo que tamén na maioría dos concellos hai un gabinete de alcaldía que cesa cando cesa o alcalde. Non digo unha persona, un gabinete. Non hai máis que ver o Porriño. Un gabinete. Non hai máis que ver Concellos das Mareas, desa nueva ola que chegou a Galicia. Non hai máis que ver os gabinetes, porque me preocupei de ver o de Ferrol, o de Santiago ou de Coruña. Non hai máis que ver os gabinetes. Aquí non hai gabinete, non hai gabinete. Aquí hai unha señora que traballa coa alcaldesa, que se chama como se chama, e mañán se vai para o seu posto que é Servicios Sociales e vendrá quen queira o novo alcalde. Ou a mantendrá a era. Bueno, pero hai unha persona de prensa que evidentemente fai o seu traballo con unha asistencia técnica, pero que é máis que razonable que un alcalde teña unha persona de prensa que sea da súa confianza. Alfonso, se mañán vostede é alcalde, lle gustaría que a persona de prensa fora a que teño eu? Seguro que non. Pero que é razonable. É razonable? Non, pero se é así. Se a súa anterior alcaldesa do Partido Socialista tiña un sistema igual que o que teño eu. Pero son cuestións que non dá lugar a debate. Que non dá lugar a debate. Ese é o problema desta RPT, de verdade, este mundo. Eu creo que podemos estar en puntos distintos de pensamentos, en un montón de cuestións, pero en esta non. Por iso yo ofrezco esta proposta e que acepten esta modificación. Yo ofrezco, e polo menos que se absteñan, que non voten en contra, porque de verdad que non é un tema político. Eu nin gano nin perdo nesto. Se trata de ter unha RPT o máis estable posible, que non estou pedindo nada para a alcaldesa nin para o goberno, é para os traballadores e para os servicios públicos. Deixemos 67.000 euros ou 65.000 euros para o ano 17 para decir, bueno, pues facemos borrón e conta nova, que é unha barbaridade de diñeiro. Bueno, pues o que vostedes propoñen, eu o acepto. É RPT nova? Pois é RPT nova. Pero este ano é imposible. O sea, queren a paga extra e queren RPT nova. E que non pode ser. Bastante é que contratamos unha empresa que leva todo o ano traballando con eles para tratar de asustar unha serie de cuestións. E mire, señor Tronquiño, é bastante triste que a estas alturas da película sigamos falando da moción de censura. Pero eu llevo a decir o que lle dixe moitas veces a unha persona que se sentaba aí, que a mí non me importa, que me dá igual que me fai da moción de censura, porque, mire, hai unha cousa que se chama democracia. E dentro do que é a democracia, hai distintas formas de acceder ao goberno de un concello. Entre elas, a moción de censura. E o que non este de acordo é que non é democracia. E a democracia é así de enriquecedora. E, por lo tanto, lle digo que, mire, aquí hai un partido que gobernou sempre gañando as eleccións. Eu tuve que estar na oposición habendo gañado as eleccións. E vendo como os que perdían, gobernaban. E o que é peor, como non se poñían de acordo. E hubo un momento que na oposición había 12 personas e gobernando había 5. Que lle parece? Iso é democracia? Bueno, pois iso deu lugar a unha moción de censura. Pero mire, despois de haber ganado as eleccións por maioría absoluta 2 veces, eu creo que é un insulto ao pueblo seguir falando deso. Porque estamos aquí porque nos votou o pueblo de Mos. Inda que a vostedes os porcentajes non lle den, pois fágaos, porque eu estou aquí porque me votou o pueblo de Mos. Que non lle quepa ninguna dúda. E que me veña a falar de rede clientelar, pois mire, creo que a estas alturas ese discurso seu está pensado para fai 10 anos atrás ou 15 anos. Vostede está con unha alcaldesa transparente. Inda que queira dar a imagen de Lidia Lévalo clientelar, está moi equivocado. Eu trato, na medida do que podo, de axudar a todo o mundo.
na medida do que podo, porque traballar ou non no concello non depende de mí, depende primeiro do dinero e despois dun tribunal onde hai que superalo unhas probas que hai que superar. E cando vostede teña datos de que eso non é así, invítolle que vaya ao xulgado e que me denuncie e que diga que é unha persona que entrou no concello sin ter méritos e que entrou a dedo por decreto. Fágao! Eu lle reto a que o faga, pero non é o caso, señor Toitiño. Que se usted ten esa osadía de falar de que o goberno ten a familia traballando, aquí hai unha persona, se lle digo, que ten o irmán que se ganou un tribunal unha plaza con todo dereito como calquer mosense. Pero, sin embargo, non fala de Aurora, que traballou con nós. Non fala do fillo de Aurora, que traballou con nós. Por que non fala deso? Sabe que clientelares somos, que hasta os de Gañamos traballando con nós. Ese é o clientelismo do goberno. Que todo o mundo, hai xente que iba na lista do bloque, que hoxe ten unha plaza no concello, e que, por certo, o fai moi ben. É dicir, aquí todo o mundo ten acceso a traballar en este concello se superan as probas. E reitero, isto non é un tema político, este é un tema de sentido común da organización municipal. Lles pido que pensen o voto. Desde logo vai salir adiante co voto da maioría do goberno, pero deberían de sopesalo, Alfonso. Polo menos as persoas que máis coñecen a casa como é vostede, o seu grupo e o BNG. Se quere votar en contra, voten en contra. Desde logo, nos intentamos sempre consensuar cos traballadores a maioría dos temas e vamos a seguir o facendo. Queren intervir? Votamos. Votos en contra. A ver. Bueno, Perdón. Me pode tratar como queira. Eu a vostede vou non tratar de vostede, pero vostede a mí trátame como queira. Corresponde con mismo. Bueno, o moción de censura sabe que despois de esta moción de censura de esas expresiones se creou a lei non estamos falando de censura, estamos falando de causa do reconocimiento, curiosamente, porque queredes Deixo que interveña. Como queredes dar a familiares, o xefe de policía local é familiar de parte. Que curioso. Eu faría unha pregunta ao xefe da policía local que está presente. Cantos anos leva traballando neste concello? 30, por aí, 30 anos, que Gerardo é policía local deste concello. O que pasa que vostede ten pouco coñecemento. Bueno, se vai a seguir intervindo con as de censura, non ten a palabra, desde logo, o sea que isto xa está máis que debatido. Alguna cousa máis? Está máis debatido. Vale. Votos en contra, Partido Socialista, BNG, Gañamos, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é o presuposto municipal para o ano 2016. Foi sometido á Comisión Informativa de Facenda con tratación en data de 26 de novembro de 2015, dictaminóse favorablemente con votos a favor do grupo do PP, votando contra Gañamos, o grupo do BNG e con abstención do grupo do PSOE. Gracias. Ten a palabra. Gañamos. Bueno, nos consideramos que neste presuposto hai cousas cos que non estamos de acordo e, por lo tanto, non temos máis remedio que explicar o porqué do curso. No apartado de ingresos, comentou o período que está en a última, creo que como acerto non quero pisar ni o territorio, por si despois quero intervir, pero que desaparecen as infraccións urbanísticas. No tema de ingresos. Cousa extraña, cando se fala deste tema, cando sabemos que hai cantidad de ingresos urbanísticos. Sin ir máis longe, nesa nave inmensa que está facendo no Manaro Alto de Pesillos, que ten 3 ou 4 alturas pela parte de abaixo, que pertenece a unha empresa
empresa muy potente. Despois de nos levar denunciar de sanar durante esos 4 meses, ainda non temos un informe definitivo. E a policía local, que acude a esa nave, en vez de abrir un expediente sancionador, informa de que non está o cartel posto. Non sei por que desaparecen a cantidad de vasos que hai por aí utilizados por moitos veciños, pero sin o cartel reglamentario. Por que non se contempla o infracción como ingreso por concepto? Reducen tamén os ingresos das multas dunha maneira increíble. Claro, nós cando pedimos un informe hai 2 meses de por que non se multa aos numerosos camións que pasan polo camiño de Rosalino nun limitase de tonelada 5,5, non se nos contesta. Dice que non hai ninguna sanción. Nos dice que non se contesta porque non hai sancións de seguimiento de todo eso. Entón, como non estar a favor deses? Non, existen numerosos gastos que consideramos superfluos. Non imos parar de repetir. Xa falamos antes, o que nós consideramos exagerado o gasto que se fai actualmente en personal. Consideramos exagerado. Consideramos gasto superfluo un alumeado de Nadal de 15 euros, unha festa de rosas de 10.000, unhas postales de 12.000 euros, en publicidade e propaganda de 1.000, en visión, bueno, en relación dos postos de traballo, vas a gastar outros 5.000 euros, parece que sempre estamos revisando, porque sempre aparecerá alguén para colocar. Non hai un inventario de outro 21.000 euros no inventario de camiños, numerosas partidas sin especificar, gastos varios. E, bueno, o responsable del plan de comunicación, pois, non existen, por lo tanto, criterios objetivos en base ao impacto social e beneficiarios dos clubs deportivos. Tamén estes son para os compañeros, eu creo que deben tratar eles nosotros. E existe un elevado gasto que nos levamos desde que entramos no equipo de goberno, 165.000 euros, con 5 exclusivas, xa sei que foi reiterativo e vou ser reiterativo, máis e algún día vai explicar a señora alcaldesa se agora desconta os cargos que cobra a Diputación para non cobrar máis de 48 millones. Xa vou explicar. A ver se por fin podemos reducir os costes. E non estamos de acordo porque se crean 7 comisións informativas nun concello onde a maioría dos concellos ten 4. De tal maneira, como outro día gastamos en 2 horas 3.000 euros e se eva 165 horas por concelleiro. Que cobramos? A pesar de las existencias que sempre estamos con isto, pois si sempre estamos con isto, porque, ao final, non se reducen cousas importantes. Cando van as institutos culturales a predicar, pois non hai cargos. Cando hai que arreglar un camino, non hai cargos. Porque os gastos vanse nestas historias todas que parece que son moi objetivas, moi claras, pero que non fan progresar o concello de Mos. Por lo tanto, o noso voto vai ser un rotundo non. Gracias. Partido Socialista. Ben, pola nosa banda, non agradezo o voceiro de Gañamos que nos quera manter a legitimidade sobre a autoría sobre detectar as infraccións urbanísticas, pero creo que non merecemos esa honra, posto que creo que foi algo general cando saltou alguén o puxo por encima da mesa, non recordo quen, pero sí que saltou sobre todo cando despois a Concellería de Urbanismo relataba que sí que había ingresos por ese capítulo, por motivo polo cal todos nos sorprendemos deste detalle, non? Entonces, entendemos que neste caso pois debeu ser un fallo da maquinaria perfectamente engrasada de urbanismo, pois que gripou e me pasou o dato ao Concelleiro de Facenda, imaginamos. En canto, bueno, simplemente a intervención do voceiro, simplemente unha cousa, nós non estamos en contra dos 21.000 euros de inventario de camiños, senón que todo o contrario, que estaríamos que por fin se pagan unha vez.
que poñamos máis dinheiro. Non, que poñamos máis, porque non sei Que parece unha cantidad. que se faga. Vostedes están hablando da necesidade de eso. Porque é algo que ven Paso sendo a reclamado por as asociacións desde fai tempo. Creo que levábamos prácticamente todos no noso programa electoral, o sea que eso se podemos levar adiante, pois mellor que mellor. Solo será nesa. Sí. En canto, bueno, xa se comentou na comisión, podemos facer constar aquí tamén no pleno, que está claro que as partidas presupuestarias no capítulo de obras, iluminación e demais son partidas que van con unha cantidade que a simple vista pode parecer unha cantidade importante, e o é, pero tamén, como xa se recoñeceu, pois simple e llanamente o marxen de maniobra é cero porque son para pagar facturas que están pendentes. Por lo tanto, vamos a ter aí unha operativa un tanto limitada. Nos aí retiramos, como xa fixemos na comisión, pois a nosa disponibilidade para que, agora que son outros os que gobernan a Diputación, pois que o bo trato que recibimos por parte da Diputación con outro goberno, pois agora con este siga sendo así, como demostra o feito xa da previsión da partida que a Diputación vai destinar ao Concello de Mos neste ano, que supera en 200.000 euros a do ano anterior. Vamos a ver, súbense partidas presupuestarias, non vou entrar a analizar unha por unha, porque sempre se digo, o Partido Socialista ven aquí a aburrirles falando das partidas unha por unha, entón non vamos a facer máis xenérico, ou non facer máis xenérico. Falan vostedes de que subiron os capítulos de partidas sociais, é así. Estes son os presupostos do goberno, son os seus presupostos, o presuposto do Partido Popular de Mos. Por lo tanto, suben partidas presupuestarias, pero bueno, todos sabemos o que son os presupostos. Presupostos depois en función da necesidade, a veces, pois tamén da visión política que se teña dunhas eleccións próximas ou demais, pois estes capítulos cambian de un lado ou outro en función, pois precisamente deses factores ou esas características. Por lo tanto, defender, votarles a favor estes presupostos non sería posible. Decirlles que son os presupostos onde as partidas de gastos e sobre todo de ingresos están cada vez máis axustadas. Entonces, cal é ese o sentido do voto do Partido Socialista? O sentido do voto do Partido Socialista activámonos para analizarlo, para falar entre os compañeiros do grupo municipal e para revisarlo e compararlo cos presupostos anteriores que este goberno leva presentado durante todos estes anos. Por lo tanto, o noso voto ten que ser un voto en contra. Simple e llanamente porque o menos tomaron o pelo antes non lo están tomando agora. Porque hai partidas presupuestarias que baixaron de 100.000 a 5.000 euros. Partidas presupuestarias de ingresos. Se vostedes tiñan esas previsións e baixamos de 100.000 a 5.000, algo está fallando. Ou antes estaban infladas ou agora están minimizadas. Algo pasa. Por lo tanto, temos que ser coherentes. Nos, se houvésemos tido a confianza dos veciños de Mos para gobernar, probablemente o que presentaríamos aquí serían outros orzamentos totalmente distintos ou algo distintos. Porque a situación económica real do Concello que mellor coñece, son vostedes. É dicir, nos accedemos aos datos que accedemos, pero a visión global teñen a vostedes moito mellor que a nós. E, por lo tanto, entendemos que, desde o punto de vista de que estes son os seus presupostos, e non somos nosos, de que nos os faríamos de outra maneira, pois non vamos a poder votar de novo. Moitas gracias. Gracias. Ben, al final, os que indixan a comisión o tema ese foi o nega, o de que non hai orzamentos por eventualísticas, pero bueno, é un exemplo. Tampouco, tal como dixemos na comisión, non vamos a entrar en partidas, porque eso, digamos que é unha trampa, porque sería valorar ou dar en valor os orzamentos que al final non son. Os orzamentos, unha estimación de gasto e de ingreso. Vimos durante os muchísimos anos que aquí se cuadran as cosas. A veces había ingresos por multas non sei cuántos miles de euros, ahora o seguinte menos, o IBI e tal. Al final se cuadra as cosas con ingresos. Pero bueno, al final es un orzamento. Tampouco vamos a... Pero que non podemos tampouco pedir que desde os grupos políticos da oposición batamos ou aplaudamos con gran agravía o tema, non? Bueno, porque al final, pues sí, vamos a aumentar esta partida porque me parece ben. Dicía, pues no, pues mira, nos votas a favor y aumentamos a partida. Pero al final la partida se gasta o no se gasta, está de perder. Entonces, estamos un poco, políticamente sabemos que funciona así, ¿no? Entonces, nunca vamos a poder apoyar un presupuesto
nunca por ese sentido, porque o gasto é discrecional e participativo vos facedes o que querades con ele. Cousa que, por outra parte, é normal. Por lo tanto, eu creo que, por moito que discutamos partidas arriba, partidas abaixo, hai cosas que están ben, un tema hoy está, hai cosas que están ben, hai cosas que poden estar peor, pero claro, se intentamos a valorar una a una, al final nos diredes, bueno, si tú me gusta esta, ¿dónde me quitas para compensar esto? ¿De qué partida me quitas esto? Ah, non vamos a entrar en eso, nos consideramos os somos os vosos estamentos, vale? Nos, por tanto, non somos nosotros, vos sabedes que facedes con eles, pero nós, como sempre o dixemos, claramente, non nos fiamos de vos no económico. No económico non nos fiamos de vos, por lo tanto... Bueno, por lo menos se matiza, no económico. Claro, tampouco para que vamos a entrar en máis profundidade. No, antes non matizaba, yo decía que non se fiaba de nos. Bueno, vale. Gracias, Miguel. Bueno, pues entonces non vamos a entrar en partidas porque al final sería dar un valor a un orzamento que non é o noso. E en por suposto imos votar en contra. Gracias. Ten a palabra o conselleiro de Facenda. Buenos días a todos. Vamos a mostrar un pequeño resumen. Presentamos o exercicio 2015-2016, por supuesto, un orzamento que este ano ascende a 9.534.000 euros, 945.000 euros máis. Sabedes polo tema de o ano pasado iba a basura, que si quitar a basura, pues no principio iba a haber o tema de licitación, todo de ser, entonces por iso aumenta este 945.000 euros máis. Un presupuesto real, como os dixen que na comisión, dixen un presupuesto máis real posible, porque así o é, o máis ajustado posible. En tema de ingresos, vou falar o que vamos a ingresar este ano, cuestión de mención de prevención, e vamos a ingresar uns 1.480.000 euros, vehículos 1.213.000, UIAE 790.000, UICE 360.000, Casa de Liso 760.000, e tributos de Estado, preguntando por o interventor, o ano pasado se recaudara 2.972.000, este ano hai unha previsión de crecimiento e se recaudará 3.015.000 euros. En materia de gastos, sabedes que temos o gasto de personal, a nova RPT que subirá a redonda de 60.000 euros, temos un incremento de 1% do salario, que eu dixo que o salario funcional pasará de 16 a 1%, e só da partida da recuperación da paga extra, que é o 50% restante que subiremos no ano 2016. Pasaramos, vou facer un resumo moi detallado, pero que vos quede claro, non vou dar aquí como a realidade de ITP e ITP, porque aparte eu creo que vos sodes conocedores de que este presupuesto é moi fácil de aprobar e creo que o vosso silencio tamén dice todo. Non vamos a amargar aquí a perdición. Bienestar social. Nós temos moi claro que queremos aprobar aquí. Temos moi claro que necesitamos este presupuesto. Subida, bienestar social, importantísimo. Educación, manter a educación, fundamental, e empleo. En bienestar social subimos un 38%, unha partida total de 773.000 euros. No CADIS sube 213.000 euros. Se incrementa unha partida de presencia social en 5.000 euros. Se incrementa a partida de seguro rural en 100.000 euros. Se dota a partida para a construcción da nova escola de Vigadaña, como dejamos a partida na escola que vamos a facer de a Guardería Nova, se dota con 40.000 euros esta parte que nos toca no ano 2016. Se mantén a partida para prestación do centro de servicio da educación, un tema tan importante. Se mantén. Depois pasamos a educación. Subimos o presupuesto, subimos casi 2,3%. Se mantén unha partida de 600.000 euros, que a mí, a verdade, que me parece unha animalada. Seguimos mantendo. E digo que unha animalada, porque eu creo que é un servicio que a Xunta teña que implicarse moito máis e non derivar moito máis gastos. É que así a realidade, é dicir, que gastemos nos como se 100 millóns de pesetas en mantenimentos, porque non somos que damos a clase, que pagamos os profesores, nada disso. Non somos nós que pagamos os mantenimentos escolares, son 100 millóns de pesetas. E son os primeros que levan moitos anos dicindo que a Xunta teña que asumir máis responsabilidades que quitarnos a nosa gasto. Pero bueno, seguimos incrementando máis. Se incrementa a subvención da banda de música. É dicir, como sabedes, este ano pasa a ser conservatorio, os subios 15.000 euros máis. Seguimos mantendo a subvención de actividades extracurriculares de educación.
Mante esas partidas para mejorar todas las actividades extracurriculares que se están realizando por parte de Kelly. En deporte, destacar, tamén a Toritiña de Celle, porque o outro día mirei no perdido e ainda hoxe ainda se perdeu moito máis. Porque, de verdade, eu me daría vergonza presentar unha alcaldía e non ter ni puta idea do que é saber un presupuesto. Eu lle preguntaría a persona que ten ao seu lado, que ten bastante máis idea do que é. Como preguntarme, non é que me pregunte usted a mí, non ten por que dirigirse a mí, eu sei que usted me quer preguntar ao concejal, pero non me pregunte a mí, pregunte ao funcionario que está aquí sentado e dicir, oye, esta parte do campo de fútbol, de que é? Porque dicir, non, é que vos tedes aí 12.000 euros, e non sei para que esa partida, ou 12.000, non, de que sei 12.000. Oye, non me pregunte a mí, pero pregunte a usted, ao funcionario de turno que é o interventor, que sabe mellor que a mí o presupuesto, porque ele sabe cada partida para que é. É como dice para mí a comisión, é que teño 12.000 euros aí e non sabe por que é. Pois, que explica perfectamente, pois 12.000 euros por campo de fútbol de Mos son as obras que se fixeron o ano pasado, non chegou o dinheiro para rematadas e se mete en presupuesto deste ano. Pero non entendo como pode botarse a rir e dicir, tira 12.000 euros aí por campo de fútbol de Mos, como se nos tiramos dinheiro así porque sí. E depois outra cosa, que non comentou vostede ahora mesmo, 12.000 euros para postais. Vostede que quere que son postais de Navidad? Vostede non sabe que son as postais? Non sabe, de verdad que non sabe que son as postais? Non sabe. Non sabe, non? Vostede que pensa que son os regalos de Navidad, as postales a renta dos correos? Iso é correos, non? Eu gasto de correos, Armando. Eu apoios un pouco no que ten ao seu lado. E de verdad que ten moito conhecimento esa persona. Ou se non ten que sí. Hostia, pero é que é verdade, joder. É que dice unha cosa que a mí me daría vergonza estar aí. E usted quere representar o Concello máis como alcalde. Bueno, eu fago o que quero, eu de verdade que non... Pero a que fai preguntas que eu digo, que é para botar salto de nivel. En deporte, fixen unha partida popular de 500 euros tamén, porque eu son un apoio de deportes minoritarios, me encanta apoiar deportes minoritarios. Como ben dixen, a escola, o campo de fútbol das Balotas, leva unha partida de 12.000 euros para terminar as obras do campo de fútbol, como son vestuarios en terminar, un almacén e 4 tonterías que era para rematar. Por iso dou unha partida de 12.000 euros que viñan das obras anteriores da Diputación. Manténse, as subvencións se manteñen todas, só seguido a subvención do campo do Louredo, porque o do Louredo este ano desapareceu, é dicir, non hai club de fútbol de Louredo, por iso se eliminou. Vamos a ver, había a subvención de club patinaje que era de 3.800 euros. Que pasa? Estaba repartida entre 1.800 euros, eran 3.000 para o club de patinaje de Mos e 800 euros era para o Rosaleda. Entón este ano que fixen foi tirar directamente 800 euros para o patinaje de Rosaleda e 3.000 para patinaje, para que podan cobrar derivados de cada uno a súa subvención, porque tiñan un conxunto. Era un pouco follón. Vamos a ver. Seguimos. En fomento de emprego, é dicir, en fomento de emprego que creceu un 14%, é dicir, ascende a 210.000 euros, incrementa a partida da xencia de colocación a 7.500 euros e pasa a 25.000 euros máis. Resaltar, que non vou seguir dando datos, é dicir, mantemos emprego, a benestar social un 38%, cultura sube a populación 30.000 euros máis. Creo que non é máis que entender. Dar datos por dar é unha tontería. E seguimos tendo as líneas de crédito para mantenimiento de limpeza de cunetas, para mantenimiento de materiales, tanto como palas, materiales de construcción, servicios de limpieza, aluminado, parques e sardines. Eu non vos pido que votedes a favor, pero realmente un presupuesto tan realista como este non existe. Como ben me dice Alfonso, eu outro día, me gusta ser sincero, outro día Alfonso me dicía, eu sei que isto que ten o presupuesto de vías e obras, sei que vai ser recomendacións especiales, e dixen, Alfonso, claro que sí, claro que vai haber recomendacións especiales. Non vamos a mentirnos porque gañaron os mismos, vamos. E así o presupuesto. Non vos pido que me votes a favor, pero a mí como unha selección non me vale. Eu entendo por nada. Moitas gracias. Hai unha intervención. Eu non falei para nada do campo das Balotas, para nada.
sobre a distribución, que además foi unha decisión que se tomou por parte do Socialista, sobre un criterio diferente para distribuir os cartos, pero se estaban de acordo. Correcto, sí. Eu non sei a que venga ahora, falar do campeonato balón. No, para un momento. É dicir que eu tuve que preguntar por aí, non sei. Hombre, vamos a ver, é que se ti me preguntas, se vas ao orzamento e miras que hai 12.000 euros no campo de fútbol que especificaban deportes. Eu falei a outra. No, pero non falaste na comisión. Eu que te escuto na comisión, sí, pero o que eu escuto na comisión que me aprende por mí. Igual que te gusta vir aquí e dicir, non, hombre, é tontería das que dices. Pois eu vim aquí, e porque a mí son tontería das que vim aquí e ponto aquí, cada un ponto onde quere. É que me veñas a decir a mí que son 12.000 euros, ou que me digas que postais, como ainda acabo de decir, é que eu penso e non estás pensando que os postais son as palabras do Concello, non sei a que. Postais é correos, é o gasto de correos. Pero é tan fácil, como coller o presupuesto na mano, e se non queres preguntar e dicir, Alberto, mira, este gasto que tens aquí, que se costaba para que vai no campo das balotas, e que eu te explico, oye, mira, son as horas que dan dentro no campo de fútbol das balotas, pero é tan fácil como coller o teu auditor, vas a ter que dicir, mira, esta partida de que é? E te explica, porque é o que me sabes. Non te pregunté, porque eu non confío. Pero me preguntaxe a min de que eran esos 12.000 euros na comisión. Como os gastos postales, é dicir, este homem debe pensar que son tarjetas de la vida. Pero bueno, a ver, que conto te diré. Ten razón que me dices que eu lle dixen a Alfonso que tiña toda razón, e por suposto para o que ven, vou facelo así. Os clubes, a verdad que non hai que darle subvención se suben de categorías ou baixas. Hai que votar por o traballo que fan e por a cantidad de anos que teñen. Non hai que premiarlos porque son unha primeira regional ou son unha... No, é ten toda razón, é po ano. Sí, señora, teñe toda razón, Alfonso. Pero se modificamos ahora mesmo, ten que andar sus partidas baixadas, é dicir, ahora ten que dar como está, non vou andar a pasar aí. Estamos de acordo con ahora mismo. Exactamente, non podo dar, pero po ano, se dice Alfonso, é tempo. Eu simplemente, como alcaldesa, defender as contas que por 8ª vez traio a este pleno do mes de novembro, e me parece que o maior compromiso que pude asumir cos mosenses e que non lles vou a fallar, que dixen sempre que mentre fose alcaldesa as contas de Mos serían aprobadas antes de terminar o exercicio. Eu padecín o desorden que se produce un montón de consecuencias peores de un desorden, senón que son cuestións de contas, de exercicios onde os reconocimientos transjudiciales de crédito eran máis que abundantes e demais, e creo que todo ao final parte de non ter unhas contas aprobadas en tempo e forma. Me gustaría que se en algún momento será, no momento que eu non sea alcaldesa e un novo alcalde, sexa do Partido Popular, sexa de calquera outra forza política, que isto nunca cambiase, porque de verdad que creo que o máis importante que o Concello de Mos teña unhas contas aprobadas antes de rematar o ano. Por eso me sinto, neste caso, hoxe contenta de poder conseguir unha vez máis e, sobre todo, falar dun orzamento que está claramente, en este caso, destacado pola contención do gasto, polas medidas de aforro que, ao final, o que fan en cada ano a débeda vai disminuindo ata chegar a dentro de 8 anos que a débeda este en números cero. Sabedes que non hai plan de inversión, que nunca hai plan de inversións, que o que temos outras administracións que son as que se ocupan de facer os plans de inversións deste Concello e non ir a préstamos bancarios donde, ao final, perjudicaríamos máis estas contas. O dato máis importante, como dicía o Concello de Facenda, son os ingresos reais. Eu creo que nunca en esta casa, nin con outros alcaldes, nin comigo mesma, se fixeron uns ingresos tan reales como se están a presentar no día de hoxe. Por eso, Alfonso tanto se sorprendía de que había unha serie de ingresos que rebaixaba a alcaldesa, pois é por eso, porque o que intentamos cada ano é ser o máis precisos posible. E se hai uns ingresos que o ano pasado creíamos que se iban a ir a 100.000 euros máis, que as contas nos dan un número contrario, pois este ano tratamos de axustalo o máis posible. Por eso hai un informe de intervención que avalan as palabras que eu vos estou a contar. Me comprometí cos mosenses no mes de maio a que sería a legislatura das persoas e o estou a demostrar. A legislatura do benestar, a legislatura do emprego e así será nos próximos 4 anos. A partida de benestar aumenta 200.000 euros, donde basicamente vai todo dirixido á axuda no fogar e a emerxencia social.
creo que hai un dato importantísimo neste orzamento que é a apertura da nova escola infantil de Vegadaña e tocante ao emprego, pois como ben decía o compañeiro, hai unha subida case do 15%. Todos podemos ver como o Centro de Desarrollo Local, hoxe a Xencia Galega de Colocación, ten 2 obradoiros, ten un plan de emprego, ten cursos AFD e ten unha actividade frenética como non se recordaba nesta casa e o compromiso que asumo hoxe de novo é de que así sexa nos próximos 4 anos. Se aumenta a partida de educación dunha forma importante, en mantemento de colexios, en programas cosescolares, en comedores, etc. Hai un dato novo que o transporte municipal, que xunto co transporte metropolitano, pois seremos quen de poñer unha comunicación como se merece este concello e seguiremos a mellorar servicios para dar como hasta ahora os servicios en primeira, sempre mellorables desde logo, e tamén a mellorar as infraestructuras. Creo que hai que destacar tamén as axudas á cultura, que seguimos a manter ese tecido asociativo tan importante para nós con esas pequenas axudas que lle podemos dar e que este ano se viu incrementado unha cantidade razonable na Escola de Música que xa é conservatorio e que ademais temos a sorte de ter un conservatorio en Mos e que non é municipal. Iso é unha sorte, por eso queremos seguir a apoialo e por suposto o deporte, que ademais de apoiar o deporte base con todo o que son esas axudas económicas, pois tratamos de pouco a pouco ir facendo melloras nos nosos campos de fútbol, en a piscina, en todos os centros deportivos e educativos. Eu sei que votar a favor, pois casi en contra de ser oposición, por desgracia, pero sei que no seu interior todos se dan conta de que son uns argumentos como para votar a favor. Troitiño, que me diga vostede de todo o que son estas contas, que vostede reduzca a crítica á Festa da Rosa, o alumeado de Nadal, mire, eu creo que os mosenses tamén lle gusta presumir de concello. E hai un término medio entre gastar por encima do que se pode e ter un concello que parece que somos pobres. E pobres de espírito non somos nunca, porque todos queremos presumir o noso concello de Mos, con máis ou con menos economía. E, por lo tanto, creo que nos gusta ver o noso concello cun alumeado de Nadal. Desde logo, podía ser un alumeado mellor sempre. Que nos gustaría ter un alumeado mellor sempre. Nos gustaría ir ás parroquias con alumeado tamén, e non podemos, pero polo menos alumear o multiusos, a Casa Consistorial, a Avenida de Santiago, onde pasa a cabalgata, a Avenida de Puxeiros, San Eleuterio, San Rafael, as entradas ao concello. E iso costa 15.000 euros, porque menos é imposible. Entonces, eu lle digo que defendo os 15.000 euros porque o defenderían todos os mosenses, que sería, desde logo, eliminar esa partida, ter o concello a oscuras. Estou segura de que non é o que quere a xente de Mos. Xa é un presuposto a vostede, porque calquer concello de Pontevedra gastaría ou gasta polo menos o doble do que gasta o concello de Mos. E a Festa da Rosa costa 10.000 euros. Eu estou contenta de que vostede dixera a cantidad, porque esa é a cantidad dun goberno vostero, que só destinemos 10.000 euros a Festa da Rosa. Calquera festa deste concello, de parroquia, as festas que homenaxean os nosos santos, as nosas vírgenes e cristos, calquera delas costa 4 veces máis que esta. Calquera delas. Temos un concello onde hai, pois, como mínimo unhas 30 festas entre todas as parroquias. Eso que significa? Os vecinos de Mos, a pesar de non poder, fan un esforzo por celebrar as tradicións, as culturas, a nosa historia, señor Pelliño. Como yo vostede non a coñece, pero eu xa coñezo desde ben pequena. E a nosa historia é a historia de San Pedro de Cela, de San Miguel de Pereira, de Santa Eulalia de Mos, de Santa María de Santiñera, etc. E tamén é a Festa da Rosa de Mos, a festa que celebramos todos e todas as mosenses. E, por lo tanto, lle digo que 10.000 euros é pouco, pero de momento só poden ser 10.000. O mellor ano que ven temos 20.000, xa lo digo porque se vai asustar todavía máis, é que nos gustaría ter máis presuposto para isto, porque primeiro de todo é aumentar a gasto social, primeiro de todo é aumentar as partidas de emprego, pero a Festa da Rosa tamén ten que existir. Entón, como vostede dice que se me molesta, que vai a decir sempre o mesmo en canto aos salarios, non me molesta. Xa sei que vai a ser o que vostede diga sempre, eu invito a que o diga. Cando non dice nada máis, é boa señal e que as cousas van ben. Queridos concelleiros e concelleiras, non se pode engañar cando se fala de que a Deputación de Pontevedra, a nova Deputación, vai invertir máis en Mos que a anterior Deputación. Non se pode mentir.
non se pode mentir porque eu teño os números, pero é que lles pedín o interventor, porque hai unha presidenta ali que se dedica a rebatir uns números que eu lle digo, nin o que diga a presidenta da Deputación, nin o que diga a alcaldesa de Mos, son os números do interventor. E os números do interventor dicen que se invirten menos este ano 16 que o 15. Os números do interventor de Mos dice que a Deputación de Pontevedra nos invertiu o ano pasado neste concello máis de 900.000 euros. E a presidenta da Deputación dice que 600.000. Eu sei que lle interesa dar un dato que non é real, pero Alfonso, eu lle invito a que vaya a intervención e ese informe que eu lle pedín, yo dei a vostede. É un informe de interventor onde dice que certifica o que se invertiu neste concello no ano 15. E son casi 1 millón de euros. Por desgracia, 200.000 euros menos do que nos corresponde este ano. Así que eu non lle quero decir que sea pouco ou moito, pero cada un co seu. Bueno, eu remato, non sei se queren facer alguna intervención máis. Sí. Bueno, as partidas esas que están identificadas, igual que a crítica que se ha antes, de hecho, explicado o planteamiento diferente de todas los costes que se ponen reducir, los costes que se ponen cosas que nosotros consideramos gastos superfluos, muchos gastos como aunque a algún compañero vuestro le parece excesivo sin bienestar social o cultura de educación, creo que debería haber aumentado. Había que reducirlo de todas las cosas que nos consideramos superfluas. Y hay que, bueno, pues al final, con motivo de no entender a formar, naquilo que non vai desenvolver o concello. Ya porque nós seguimos tendo unha deuda de 2 millones de euros. Iso concello. Non podemos permitirnos cosas por permitirnos desde esa situación que nós critiquemos o que nós consideramos gastos superfluos e defendamos que se gastan outras cosas como máis de 2.000 euros por exemplo. Perdimos, se vai 2.000 euros por uno. Bueno, sí. Concelleiro do Goberno, decirles tan solo que por parte do Grupo Municipal Socialista o que nos preocupa precisamente a previsión. Non decimos nin que a previsión este mal, nin este ben, non estexa basado en resultados ou estexa basado en realidades ou non. Nin eso. Preocupa que se estes son os datos, aquí o que se pode ler entre líneas é un dato importante nos presupostos, é que hai un parón e unha certa recesión na actividade económica deste concello. Se vostedes levan o seu presuposto, e por iso falaba eu desas diferencias entre outros anos e este, as previsións, a baixa, pois se falábamos, por exemplo, indicadores importantes, indicadores onde se falaba de que había unha previsión de ingresos de licencias urbanísticas, donde falábamos de casi de preto de 45.000 euros, de repente baixamos a 17.000. Eso é preocupante, non é preocupante. Estamos falando de máis do 50%. Estamos falando tamén noutro indicador económico, que é o que se pretende ingresar na partida de tasas por apertura de establecimiento. Perdón, Alfonso, o de licencias urbanísticas a que te refieres? Porque non me entendo, será? O sea, está moi igualado, hai 11.000, 11.000... Tasa de licencias urbanísticas. Claro. A previsión no 2015 era de 42.652,14. Vale, correcto. Falo de previsións. Vale. As previsións baixaron de 42.000 a 17.000. As previsións económicas de apertura de estabelecimentos, que é un importante indicador económico neste concello de todos, pois baixa de 75.000 a 58.000. Por poñer a nota graciosa, que non é graciosa, porque é un indicador económico tamén, como a súa previsión de ingresos por celebración de bodas, baixa de 2.000 a 500. É dicir, a xente xa ten cartos para, ni siquiera para facer este acto a través do concello. Vamos a ver, nós o que non decimos, como eu les explicaba antes, que non se estea a falar
de datos reais, que as previsións agora mesmo non sexan as reais, quizá antes eran excesivamente optimistas, pero algo nos está facendo ben, algo ten que cambiar. Se queremos que se produza unha reactivación económica neste Concello, os datos dos presupostos é o que nos levan a pensar. A calquera vez que demos e colles os presupostos teñen unha certa idea de cifras e do que significa cada cousa, pode ver o mesmo que vemos nós. É dicir, se hai esa baixada, que ahora é máis realista, de acordo, pero se ahora é máis realista, está baixando das previsións anteriores que se facían en función dos gastos das realidades do ano anterior, algo está pasando importante e que non é o que se di pouco para os veciños de Mos. Xa para rematar, fruto desa, pues, bueno, nesa mantendida por parte do Concelleiro de Facenda os presupostos de outros anos, queren vostedes que non votemos, que llevemos unha agenda de marxen de maniobra e non votemos en contra das contas. Eu digolle, igual que fixemos esa aportación que é simbólica, esa aportación que se fixo na comisión por o tema de deportes, vámonos no programa e creemos que sería máis xusto porque se fai no plan cultural e non a puxemos nós. Pois, neste caso, dice que, bueno, tamén é significativo que a proposta que o ano pasado fixemos os presupostos deste ano, que foi aquí que se aumentaran de 1.000 euros a partida de emergencia social, que se fixo in situ aquí no mismo pleno, pues, de feito está recollido, o que quería decir que algo de razón podemos ter que era necesaria esa cifra. Entonces, si quere aportar algo, eu acepto. Non vamos a entrar nese tema agora, pero sí, non queremos entrar nese tema agora, pero o que sí que decimos é que van a contar o Grupo Municipal Socialista para preparar os presupostos e que sean máis exitados, con esas e outras ideas, pero o presuposto real, eu agradecerle que en 8 anos eu non nos vivín antes, entonces non sei como eran antes, se chegaban, se non se chegaban a tempo. Que se presente no mes de novembro non me parece mal, parece ben, todo o contrario. Empecemos a traballar entre os grupos políticos do goberno e da oposición con ideas aportando uns e aportando outros para que sexa o máis representativo da veciñanza de Mos, pero non empecemos no mes de outubro. Empecemos desde xa a preparar o seguinte. As realidades e os números teñen vostedes, todos nos traen encima da mesa e falámoslo e discutimos. Saben vostedes, cada grupo defendemos a nosa maneira as nosas posturas nas comisións, pero indudablemente todos, eu me imagino que todos os primeiros últimos 17 concelleiros, bueno, 16 máis alcaldesa, tratamos de facer o mellor para os veciños de Mos, por tanto, e acadar o mellor. Cada un desde a nosa visión global política, da nosa ideoloxía, pero eu penso que se queren ese voto de, por menos, non dicir non, empezado a traballar canto antes para a vindeira oportunidade. Nunca lle vamos a poder dar ese sí, simplemente porque nós non estamos aí, non somos goberno e faríamos de outra maneira. Non se fían de nós. Eso é algo que defendo o Bloque Nacionalista Galego. Eso é o que aquí para contestar a legitimidade da súa idea. Pero o que sí, en aras de agradar, temos exemplos cercanos onde o Partido Popular apoiou o presuposto do Partido Socialista e non pasou absolutamente nada. Os que están beneficiados ao final somos vecinos, de que se chega a consensos e se chega a acordos. Así que, en aras de eso, sentémonos todos e falemos destas cousas non 15 días antes, ni un mes antes, porque isto non son cousas de decidir no momento. E miremos esos resultados e de verdad que sean, todos sabemos a situación crítica que temos o Concello, e cantas contas vamos entre todos, non só o goberno, senón tamén a oposición a sacarlas que Gracias, Alfonso. Simplemente, antes de rematar, puntualizar que a generar son pequenos axustes. Aquí non hai grandes diferencias entre o presupostado e o que se liquidou, pero sí que podíamos obviarnos e seguir presupostando o mismo. Creo que é un exercicio de responsabilidade ir xusto o que se liquidou. É o que quería decir que non había ocurrido nunca. En canto a celebración das bodas, hai un motivo claro. Non quere decir que non se casen ou que se casen máis na iglesia que polo que é o nivel de xulgada, non? A cuestión é que esa tasa ou ese canon, ese que se aprobou aquí en pleno, era para as persoas que non son de Mos. Con que un dos noivos sexa de Mos non se lle cobra. E realmente, pois, casi todas as persoas que se viñan a estar no Concello ou son os seus de Mos ou é un de Mos. Entón non se ingresa prácticamente. Ese é o motivo de que non hai prácticamente ingresos. Bueno, pois vamos a proceder á votación do orzamento para 2016 que ascende a un total de 9.524.885,26 euros. Votos en contra?
Cañamos, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por mayoría. E pasamos resolución de alcaldía, que como saben se preguntarán e se preguntas, as comunicacións neste caso non hai. E pasamos ás mocións. Empezamos por a primeira moción que a presenta o Partido Popular para a sustitución da condena penitenciaria de Maribel Lorenzo Alonso por traballos sociais á comunidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Foi determinada na Comisión Informativa a moción en data de 26 de novembro de 2015 e foi votada pola unanimidade dos presentes. Bueno, vou a expoñer a moción que presentamos, moción para a sustitución de condena penitenciaria de Maribel Lorenzo Alonso por traballos sociais á comunidade. Maribel Lorenzo Alonso, de 28 anos de idade, con domicilio en Cela, e nai dun fillo de 5 anos de idade, está a cargo dunha familia que forman 7 membros. Atópase actualmente cumprindo condena na cárcel a Lama do pasado 29 de outubro. Maribel é unha moza tranquila e afable, traballadora indefinida na empresa Cristalesío e moi apreciada polos seus vecinos e vecinas, así como no seu entorno laboral ata que iniciou unha relación sentimental cun delincuente co que viviu en parella durante un período de entre 2 e 3 anos. Ela tratou de alonxalo do ambiente delictivo, obxectivo que non acadou e lamentablemente acabou perjudicando directamente a ela. Aínda que ela nunca cometeu ningún tipo de crime ni ningún roubo, se acompañaba en ocasións a súa parella no vehículo cando se dirixía a perpetrar os atracos, motivo polo cal foi detida en alguna ocasión e acusada como cómplice o que acarreou antecedentes penais. Este home abusou de Maribel Lorenzo en todos os sentidos, maltratándoa incluso física e psicolóxicamente, existindo cartas escritas por él nas que reconoce dicho maltrato. Bueno, é que quedamos no comisión de que non sei se quere seguir falando, que non vamos a falar de todas as cosas que son asuntos personais, que non directamente ao grano. Pero non é pública a moción, o sea, non a leo, non? A ver, non pasa nada. Sí, Vamos a ver, nos tratamos de que estemos todos de acordo en apoyar esta moción. sí, Si ustedes piden que no se lea todo o argumentario, no lo leemos. Bueno, Vale. entón o acordo, entonces. Vale? Deu acordo. O acordo en definitiva é que a Corporación Municipal Mosense, en reconhecemento ao seu total e honesto no emprendimento e cambio de vida de fai 4 anos, e para que poida continuar insertada socialmente e facendo unha vida persoal e laboral normal, se una o pleno apoio social manifestando a Maribel Lorenzo Alonso, solicitando ao xuiz de institucións penitenciarias a sustitución da condena de 3 anos e 3 meses de cárcere por traballos á comunidade no Concello de Moi, para que poida seguir cuidando o seu fillo e o resto da súa familia. Muy bien, pues vamos a proceder a la votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada esta moción por unanimidade. A toda a comunidade de Cela, Protección Civil, compañeros dela polo apoio que está prestando. E creo que podo facer en nome de toda a corporación moitísimas gracias de corazón. Vamos a pasar á seguinte moción que gañamos para adherir ao Concello de Mos á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Se meteu tramitar na Comisión Informativa de Urbanismo data de 26 de novembro de 2015, foi dictaminada a favor por os membros de Gañamos, SOE, BNG e a abstención do grupo do PP. Ten a palabra o voceiro de Gañamos. Nós o que temos é esa adhesión do Concello de Mos á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, porque consideramos que o Concello actualmente carece de personal suficiente e ademais de medios materiais para levar adiante esta función dentro do Departamento de Disciplina Urbanística. Entendemos que carece de equipos informáticos suficientes, sobre todo na parte do equipo técnico. O Departamento de Disciplina Urbanística tamén se atopa digitalizar, hai que acudir ás instalacións para controlar o volumen de papel de expedientes que se amorean sin ningún tipo de orden, nin xeito.
evidencia no tema de cando se solicitan informes que sobre todo de instrucción directamente, que non se tramitan ou se deixan, ou se informes se redactan de maneira bastante incompleta, digamos así. Entonces, por ese motivo, suscitamos esa visión amplia, que se ven actualmente ten competencias en materia de suelo rústico, que así xa o dispón a lei do suelo de Galicia. Queremos que as competencias da APLU tamén se remitan o que é o suelo urbano e de núcleo rural. Desa maneira, a APLU nos haría ter as competencias de inspección, supervisión, sanción e reposición da legalidade, xa non só en suelo rústico, sino tamén en suelo urbano e, como dixemos, en núcleo rural. Actualmente, existen 53 concellos galegos adheridos a APLU, concretamente os 11 desta da provincia de Pontevedra. Se ven en certo, afirmaba na sesión informativa o representante do PSOE que APLU se encontra actualmente un pouco colapsada. Desde o meu punto de vista personal, que me algo me dice entendo que APLU funcionaría moito mellor asumindo as competencias do Concello que o propio Concello de Monsensi. Entendemos que existe un problema, ademais da falta de recursos materiais e recursos personais, que é o problema da cercanía do personal político a cidadanía. A cidadanía, o personal político sí que lle costa emprender expedientes de reposición de legalidade e sancionador. Só unha pregunta, cando se abre unha moción, a que se refiere con personal político? Membros políticos, Concelleiros. Evidente que existe é complicado manter unha imparcialidade respecto aos vecinos pola cercanía a hora de tomar decisións na apertura de expedientes sancionadores ou de reposición de legalidade. Sabemos que obras menores que se suscitan como tal acaban constituindo obras maiores. Determinadas personas, empresas que con licencia do ano 2009 caducada, por tanto a esa hora habría que empezar no plazo de 6 meses e terminar no plazo de 3 anos, pues continúan construindo, excedendo incluso a licencia que se llevou no seu día, con exceso de volumen, con exceso de alturas, e incluso dentro do propio departamento, propios intereses. Entonces, por ese motivo, para conseguir a imparcialidade do departamento de urbanismo, solicitamos que esas funcións se lle concedan a APLU unha completa adhesión. Ben, con respecto a moción, como rectificar é necesario. Nós na comisión votamos a favor de que manifestamos as nosas dúbidas sobre a capacidade da APLU para facer fronte a levar esta función dentro do ámbito dos concellos de Mos. Como decía, rectificar é necesario. Vamos a ser unha sinxela razón. Non só porque non creemos que teña capacidade, sino porque, como defendía agora mesmo o concelleiro que gañamos na súa presentación da moción, hai unha dificultade, o sea, está clara e non pasa en só, pasa en máis que esa cercanía que falaba entre membros políticos dunha corporación dun concello e a veciñanza, pero non ben pensado o feito de transferir as competencias en materia de urbanismo a un organismo como a APLU, pois significaría neste caso, ainda que perderíamos eso, sería neste caso, quizáis daría maior transparencia a relación que teñen os concellos cos seus vecinos, perderíamos precisamente a que teñen os técnicos cos vecinos, é dicir, non é só que non teña capacidade a APLU para facer e levar isto adiante as listas de espera que ten agora mesmo, senón por algo moi sinxelo. Os vecinos onde veñen protestar o concello. Os vecinos queren unha cara e poñerlle cara ao que lle dice que sí e ao que lle dice que non e ao que non lle dice nada.
E, por tanto, creemos que eso sexa a ACLU, que sexa un organismo que non ten agora mesmo no Concello de Mos unhas oficinas, non ten unhas persoas responsables a que dirixirse, e pa que vamos a engañarnos, chamar o que lle tiñas que chamar a cara. Pois, eso non o queremos decir. É polo mismo que non triunfan en España, neste país, polo mismo que non triunfan os bancos online, porque non lle poscaren nin teñen oficina. Pois este é exactamente o mesmo. Por lo tanto, non acabamos de ver. Non acabamos de ver, por lo tanto, rectificamos o noso voto e pasamos a que sexa de abstención. Indudablemente non é voto en contra porque creemos que hai que dotar ao urbanismo e creemos que votar agora mesmo en contra significaría decir que o traballo que se está facendo nesa maquinaria perfectamente engrasada vipa bastante. E como non estamos de acordo, tampouco vamos a dar ese voto que apoyaríamos a labor do goberno neste caso, porque creemos que non é así. Pero si entendemos que perderíamos a trazabilidade entre os veciños e os técnicos. Fora os políticos, a cara tamén nos damos técnicos, entonces entendemos que se perdería eso, esa cercanía e unha cosa non xustifica outra, por tanto, vámonos a estar. Gracias, Venegas. Nos mantemos o noso apoio á moción. Ten a palabra a Conselleira de Urbanismo. Bueno, un pouco, tiña pensado contestar de outra maneira, pero un pouco que por lo que estou dicindo, pois vou ir contestándoche. Me parece que, xa vos lo dixen na comisión, o repito, cando se escribe, hai que ser moi responsables do que se escribe. Porque se non temos conhecimiento tal e que vos consideredes que se perden papeles, o sea, volvedes a estar faltándolle, e creo recordar que pedir disculpas ao personal de urbanismo. Por sorte, podo decir que levo 5 anos ali e non se perdeu un papel nun expediente. Esa é a vosa percepción, porque o mellor non vos sirve na información no momento que vos deseades. Hai unha forma a seguir, vos pedídero, que o buscan e cando teñen a disposición vos lo deixan ver. Vos entenderedes que, como ven a cabeza de nosos os técnicos do Concello de Mos e do Departamento de Urbanismo están por os veciños de Mos, non só para cando chego a oposición me tiran un informe e darle o momento. Iso, se vos que chamades que se perden, pois bueno, volvo a decir que me parece moi ben e recordaré ao personal de urbanismo que por moitas disculpas que midades seguir dicindo que traspapelan os papeles e que non fan o seu traballo correcto. Falades de informes incompletos, mal feitos, estades faltándolle a policía e aos técnicos de urbanismo, porque vamos, que dades que hai informes incompletos, mal feitos, poden a vosa percepción estar mellor ou peor, pero que vamos, eu poño aquí, vamos, informes que fan os técnicos do Departamento de Urbanismo e poucos concellos que poidan resumir deles. O sea, me parece penoso. Personal insuficiente. Home, que falemos de fai 6 anos ou 7, no 2009, que había nova plantilla, un arquitecto técnico, un auxiliar administrativo, pero que agora falamos unha plantilla de 8 personas. Estable e preparado, con un técnico administrativo, con un responsable de disciplina, con 2 arquitectos municipales, con unha enxeñeira, con 2 auxiliares administrativos. Vos parece personal insuficiente. Un presupuesto de 30.000 euros do Departamento de Urbanismo. O sea, vamos, me parece falar por falar. Equipos informáticos deficientes. Mira, yo non sei se fanastes cos funcionarios, pero o ano pasado se lle cambiou o ordenador a todos. Que as características que eles pediron os papeles que hicieron. Entón, de onde están eses equipos deficientes? Me parece, vamos, é máis, teño que decilo, para que non me creo que de todo o Concello e o Departamento mellor dotado, tanto informáticamente como personal. O sea, vamos, me parece. Despois falades a APLO mellor co Concello. Que, bueno, xa me quitou un pouco o Alfonso do que eu quería decir. A APLO mellor co Concello. Paso a pelota a APLO que pede cos veciños que se busquen a vida para a Junta de Galicia, non saben a quen nin como. No, perdona. A este goberno nos votaron e eu estou como concelleira de urbanismo para oír os veciños. O denunciante, o denunciable, como dice Alfonso. Oír palabras bonitas e palabras feas. Para oír de todo. Pero a mí sería moi fácil decir, convenio que APLO, que calquer problema, mire, vaya usted a Santiago ou a Pontevedra e busque esa vida. No, que os técnicos do Concello están para estar oídos os veciños, para ayudarle a regularizar, para demolerse que demoler, para sancionarse hay que sancionar, para bueno o para malo. Pero vamos, pasamos a pelota, no. A mí non me votaron a pasar a pelota a APLO, por non decir o mal funcionamiento da APLO. En rústico, funcionamos, non que fai falta estar adheridos para mandarle todo a APLO. Non sei, en rústico todo se manda a APLO. Podo decir aquí al teoría que todo o que se mandou non tuvo ninguna resolución, ninguna. Pero quiero que falar un poquito de la experiencia. Non me quiero imaginar mandando o resto. Despois me dicen ustedes, no, e que no Concello de Mos
miraba foi un momento o resumen e eu lle decía a ustedes, o que pasa con Concello de Mos, cada vez que fai manualización dun muro non o publica, non sale no periódico. Pero para se non o saben, recientemente, o ano pasado se demolieron 3 muros, unha casa, hai 7 demolicións pendientes e unha máis que reforma de demolición. Con outro punto se teñen que informar un poquinho máis de se funciona o departamento de disciplina ou non. Se incorre cada denuncia que entra. Se tramitan todas as denuncias que entran na porta. Cando a maioría, claro, ustedes dirán, non se incoa expediente. A maioría, o propio técnico administrativo dice que isto é de juzgado, e que isto é de propiedades, hai cousas que o Concello non se pode meter, nin ten que meterse. Entón, vamos, despois, caducidade de expedientes e que non hai prórrogas. Entón, non entendo, se todo o mundo sigue facendo casas e demais sin pedir prórroga, por que temos unha cantidad de número de prórrogas que se piden no Concello? Non sei, creo que estamos en distinto organismo, totalmente. Caducidade de expedientes, en isto teño que dar a enhorabuena, está aquí Díaz de Vítor. O leva estricto e riguroso. Cando cumple un ano, caduca e volve a incoar todos os expedientes. O sea, que te guste ou non, ao ano hai que caducarlo e volver a abrir se está sin resolver. E o leva por orden riguroso. Bueno, e despois falan de imparcialidade, e que de cercanía. Pois sí, eu quero ser cercana, eu quero estar con todos os vecinos e oídos. Cando veñen a denunciar, porque teñen razón, se lle está afectando o que está facendo o veciño. E cando vengo denunciado a pedir axuda e como poder resolverlo tamén quero estar cercana. Iso non significa que teña que cumplir porque teñen que cumplir. Que para iso estamos técnicos, non pago os informes. Os informes os firma un técnico. Sabe que según o que firma acaba no juzgado. Entón, sinceramente, pero non estou a favor. Nin porque o seu funcionamento, que é malo non o siguiente, nin porque os veciños non teño que pasar a pelota a alguén. Eu creo que están podendo vir ao Concello de Mos o Departamento de Urbanismo con todos os problemas que teñan. E non llevo a falar, porque xa sería, vamos, ser un pouco repetitiva, que funcionará moi mal o Departamento de Urbanismo, pero se pasou por Cindas, que se sabe que un programa que iba contabilizado e que preparado todo, porque igual parece que os expedientes están para ali tirados. No, todos teñen un orden e sabemos en todo momento onde están. Porque Cindas recolle cada vez que pasa un arquitecto, que pasa o técnico administrativo, a que pasa a disciplina. 646 expedientes levamos no ano 2015. Non estamos técnicos saturados, estamos 100% que como teñen que estar. Non teñen máis que decir. Mire, antes de pechar esta intervención, quería decirlle que hai departamentos que me parece que funcionan mellor que outros. A verdad que este é un dos que mellor funciona para mí. E mire, esta moción que vostede presenta, lle digo unha cousa. Fai 10 anos a presentaría eu. Seguro, yo xuro que a presentaría eu. Porque, mire, eu me cansei de reclamar precisamente o que vostede está reclamando hoxe. Pero hoxe non ten lugar o vostede reclamo. Nos costa 400.000 euros manter ese departamento nas condicións que o quixemos manter. Bueno, eu creo que si caracterizaba algo o departamento de urbanismo era as listas de espera. Miguel, pola súa profesión, me imagino que vostede se acorda cando un iba ao urbanismo a pedir unha licencia para algo, do mellor tiña que esperar 2 anos. Iso pasaba moi a menudo. Ou lle daban a calada por resposta, despois de pasar un montón de tempo, iba a preguntar que pasaba co seu expediente. Eso pasaba por moitos motivos, pero basicamente eso pasaba porque solamente había unha aparelladora e un administrativo. E todo o resto do personal era do plan laboral. E eu era unha firme denunciante de que un departamento tan confidencial, además, como urbanismo, non podía ter un arquitecto hoxe outro mañán, un enxeñeiro hoxe outro mañán. Entón, como non era o objetivo daquele goberno, pois todo o personal que estaba no urbanismo era deses plans que financiaba a Xunta 6 meses e despois iban para casa. O que conlevaba eso, a cantidad de información con que se iban. Os veciños de Mos iban un día e se encontraban cunha cara, iban os 2 meses, tiñan outra cara, e o ano tiñan outra cara, e era un auténtico desbaraxo. Os resultados están aí, que podemos falar, pois teño aquí os datos de que no 2007 se tramitou unha licencia de actividade e no 14.101 e no 15.62 no que vai de ano. Ou, por exemplo, teño algún dato máis por aquí, que non se tramitou no 2007 ninguna devolución de aval, ninguna de disciplina urbanística, ningún. Este ano 14 foron 104, o 2015 85, que era todo o mes de decembro. Quero decir, que isto non
Eu lle agradezco que presenten mocións para mellorar os servicios, porque sempre son mellorables. Ahora, o que non se pode é falar de personal insuficiente. Cando lle pido que vaya aos datos, e non hai un concello en Pontevedra, non hai ningún que teña 2 arquitectos. Pero ningún, de ningún número de habitantes, lle digo. Os únicos arquitectos con plaza propia de toda a provincia é Pontevedra e Os. Non hai máis. 2 arquitectos, unha aparelladora, un enxeñeiro, un técnico de administración general, 3 administrativos. Se traduce en 400.000 euros. Iso é un esforzo económico como para que eu lle diga que esta moción non ten lugar, ou para que me diga que non teñen material, cando se lle cambian todos os equipos, ou como para que diga que temos presión dos vecinos. Pois mire, podemos mellorar sempre, a moción vai ser de tono, se quere que ya votemos a favor. O organismo da de antítesis do que queremos nós. Evidentemente, hai determinadas cuestións polas que veñen os vecinos ao Concello que a mí me resulta moi desagradable, pero moito, que precisamente pola disciplina. Porque non sei como é que acaban discutindo ou pelexando ou denunciándose dos vecinos ou dos familiares normalmente e o Concello no medio. Entón, é algo moi desagradable ter que dar a cara, ter que coller o técnico que explique por que se está denunciando, por que continúa o expediente, é o máis desagradable. E, desde logo, o máis cómodo para mí, para quedar por encima do medio do mar, é dicir, mire, é un tema da Xunta, ten que vostede a Santiago porque non depende de nós. Pero iso non é o que nos debemos facer, nos debemos estar ao lado dos vecinos, como lle decía a concelleira, e pasar eses malos ratos, porque desde logo que cando veñen por un expediente de disciplina non se crea vostede que veñen con ganas de reírnos un rato. Veñen pedindo guerra. E dicindo a alcaldesa, explíqueme por que me foi a policía a casa, e den unha explicación, situacións moi violentas. Pero a pesar de ser violentas, a concelleira, a alcaldesa, o equipo técnico, pois as vamos solventando. E por eso, con todo cariño, lle digo que esta moción, 10 anos atrás, sería unha moción moi apropiada, que eu faría a miña, seguro, pero hoxe non. E lle digo de verdad que revise os datos que lle dou da provincia de Pontevedra. Claro, que se nos diga nos que hai pouco personal, pois non pode ser. Que ten vostede a palabra. Non só o problema que ten a personal, sino a posibilidade de que se vaya con imparcialidade. Decía que os vecinos teñen que poñer cara con personal que tramita os seus expedientes. Vamos a ver, nós temos que diferenciar o que o Departamento de Disciplina Urbanística e o que o apartado de licencias. Nós estamos completamente de acordo que as licencias así que tramitando o Concello, porque o APU non ten competencias neste ámbito. Únicamente o que pedimos é que a remisión do que é o Departamento de Disciplina Urbanística, que son expedientes sancionadores e de reposición da legalidade, sea o que se lle ceda. Tamén decía que lle faltamos por respecto aos funcionarios. Non en ningún momento lle faltamos por respecto aos funcionarios. Únicamente o que vimos a decir é que non se lles permite traballar. E que sí que carecen de medios materiais. Concretamente, o personal técnico, os ordenadores do personal técnico é insuficiente. E dito por personal técnico. Dito por personal técnico. E non estou inventando nada. Se cambian cada mes de versión... Me dice que sí, que cando caduca volven a iniciar o expediente. Iso non é unha solución. O expediente non debe caducar. Debe tramitarse no plazo humano, porque unha vez caduca se volve a incoar, e así estamos constantemente, e pasado o plazo de 6 anos, o expediente prescribe, e aí temos a construcción feita de maneira legal. E iso é un precedente para o resto dos vecinos que sigan facendo o mismo. Por eso que se queren saltar a lei. Entonces, nós sí que queremos que iso se ceda porque o vecino sempre vai a ter a cara do técnico que lle vai explicar que o que debe facer, o que consiste a súa licencia e nos excesos que cometeu cando se llama un expediente. Ahora, se ten que pelear con organismo que leva adiante ese departamento, ese expediente sancionador, que o faga a Xunta, porque o Concello carece de competencia. De feito, é moi chamativo que nestes orzamentos, e o uso de manifesto o bloque nacionalista, é que non se recolle nunha partida en concepto de
de sancións derivadas de infraccións urbanísticas. Non se recolle ningún euro en ese concepto. E, ademais, o problema é que xa non se incoan moitos expedientes. E, sobre todo, cando se tratan de aqueles infractores que son afíns a un determinado partido político. E eu vou por nombres específicos. Redcom, que é aquela nave que se está montando en Monte Faquiña, é un expediente do ano 2009 que debería estar caducado, despois de darse el traslado, sigue construído sin cartel anunciador, superando as alturas permitidas e cun volume construído excesivo. E sigue construído. Pedimos un informe de que se presentase, pedimos máis de un, por lo menos dous, de que se presentase o arquitecto técnico, o arquitecto técnico, e que levantase un informe. A día de hoxe ese informe non existe. Sabemos que, se non é militante, sí que é un dos seus acuerdos. Outro exemplo, Colegio Lar. Colegio Lar no seu cierre, Manuel, Colegio Lar. Oiga, un pouco de respeto. Señor Manuel. No, pero que diga que un acólito noso, un pouco de respeto, Con todos os respetos. Un pouco de respeto, Con todos os respetos. Que conste en acta, que vostedes sé que se pasan. Con todos os Ustedes se respetos. pasan, ustedes se pasan. Sabemos de que falamos. Colegio Lar, cierre de parcela e invadindo bien público. A día de hoxe non só se abre expediente sancionador, sino que ademais se lle trata un vial, se lle falta para que tenga salida por outro lado. Me parece que é un centro docente que haya que darlle facilidades. Ahora, invadir dominio público é outra cousa. Solo antes de que remate por alusións, pois non quero interrumpido máis, decirlle que, mire, entonces todos os ensayos de Mos son acólitos. No, estou falando dun concreto. No, son todos acólitos. Estou falando Voy a decir dun unha cousa, podo presumir de que así como antes se perseguía a moitos empresarios e se trataba a patadas, pois que sepa vostede que conste en acta que todos os empresarios deste concello teñen línea directa coa alcaldesa, que teñen a porta aberta do concello, a porta aberta do concello para o que sea necesario. Se a ese le chama acólitos, estou falando dun caso concreto dunha persona, dunha empresa, porque a licencia foi solicitada a nombre dunha empresa que está cometendo unha infracción urbanística e a día de hoxe non se tomou ninguna medida contra ela. E de feito está montando ali un pedazo de Montreto que se mira por a parte de atrás desde a Peña de Francia, aquí non ten justificación. Creo usted que está cometiendo una infracción urbanística. Pero para iso pedimos que acudiran os técnicos municipales e a día de hoxe nadie pasou por ali. O técnico municipal, como falan a menudo, xa le explicou varias veces que non terminou o informe, pero teñen falado con él ainda esta Porque semana. se está cociñando. No, sabrá, usted está acusando ao técnico de que está cociñando o informe. No, non me está acusando o técnico, es que digo Julia, remate. Sí, remato. E despois, simplemente por alusións, personal deste concelleiro que se están facendo obras sen licencias. E o falamos, ou non o falamos. Non fai falta que señale con No, e falamos disto, que se iba a buscar unha solución. Viviendas que se construyen sin guardar alineacións, con licencias prescritas, por favor. Que ten eso que ver co APU? Todas estas ilegalidades que para evitarlas cedemos esas competencias a APU. Vale, moi ben. Así como licencias, como obras que se fan en la zona de Quizán, muros, sin solicitar licencias a Diputación de Pontevedra e o Concello de Mos. A día de hoxe tampouco hai ningún expediente aberto. Falamos, aquí alguén se comprometeu a que se buscaba unha solución e que esas prácticas iban a deixar de cometer. A día de hoxe continuamos con iso. Falamos disto ou non falamos, señor Alberto? No, por favor, que non entremos máis. No, a mí me gracia quizá. A provocación non ten nada que ver con que sea a súa parroquia. A provocación non ten lugar. No, simplemente porque non quero por un nome encima disso. Únicamente queremos que o Departamento de Institución Urbanística se leve adiante con forma normativa. E se non son capaces de levarlo adiante con forma normativa, que salieran a APU para que sea un organismo independiente que poda tramitar todas esas expedientes sancionadores de reposición de crédito. Moitas gracias. Xa sei que me gusta oír o que teño que dicir. Non sei, que deixe de terminar o bloque. Ahora. Ben, eu dado cariz do que está falando, eu vou cambiar o meu voto por máis tempo na votación. Gracias. Votamos entonces. Votos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor. Queda rexeitada por maioría.
Pasamos ao siguiente punto, que volve a ser unha moción de Gañamos en relación á digitalización dos departamentos de contratación, disciplina urbanística e licencias do Concello de Mos, así como o foliado de todos os expedientes existentes en papel. Ten a palabra Gañamos. Someteuse a dictamen a moción, data 26 de novembro, foi dictaminada con votos a favor de Gañamos, PSOE, o BNG e a abstención dos membros do PP. Pois, seguindo un pouco na línea anterior, o que solicitamos que o Departamento de Disciplina Urbanística e Contratación, xa non falamos de licencias, que en principio sí que estaría digitalizado, que se digitalice todos aqueles expedientes que están tirados por ya en papel, xa non todos constan, tal como comentamos na última comisión informativa, porque sería unha labor ir probar, pero sí todos os novos que se consigan ou que se poidan digitalizar, para que todos aqueles cidadáns e empresas poidan fazer xestións e consultar a súa información, os expedientes a través dos canais electrónicos. Ademais, que nos ponemos a ayudar as outras administracións que están digitalizando e informatizando todos os expedientes. Desta maneira se aportarían prazos, se evitaría, pois, xa non decimos perdas, pero distraccións e retrasos. En canto a todos eses expedientes, sei que algúns se ponen, pero non todos na súa totalidade, entonces, cando menos, de maneira protocolaria, os expedientes deberían estar foliados para evitar cualquier tipo de distracción en la que non sea intencional. Consideramos que é algo fundamental, incluso para que os propios concelleiros podamos ter acceso a esos expedientes que moitas veces solicitamos o seu acceso e nos dicen que por motivo do que sea está sendo utilizado por outro personal, que é moi lógico, ou por personal político, e todo isto por curtos plazos que temos, sobre todo cando se facilita a documentación para acudir ás comisións informativas e a pleno, pois derivan en demoras e en problemas de xestión. Entón, solicitamos que a íntegra digitalización do que é o Departamento de Disciplina Urbanística e Contratación. Gracias, Partido Socialista. Nos vamos a manter a nosa postura de apoio a esta moción, porque tenemos que sería o ideal que estivese digitalizado. En Embargante seguimos aportando as nosas dúbidas de que isto poida sair adiante nun corto período de tempo, polo mesmo motivo polo que revisitamos outras cousas encima da mesa no mesmo pleno de hoxe, e é que isto necesita unha dotación presupuestaria. Nós, como grupo municipal, como partido político de Mos, estaríamos hasta dispostos a ceder neste caso, aos nosos equipos informáticos do partido na sede de Mos, para poder escanear a documentación, pero é que non se trata só de convertir en PDF, meterlos e poder acceder ao Concello. A problemática é simple e llanamente de que non é un PDF que podamos acceder só dos concelleiros, senón que tamén hai que meter un software que permita que non podamos imprimir e sacar copias e leválo da línea. Simplemente hai que visualizarlo. É un tema complicado, pero sobre todo é un tema económico. A día de hoxe o gallar pode ir adiante, pero entendemos que a dotación presupuestaria non ten os presupostos que hoxe aprobamos, por suposto, vai a ser complicado, pero bueno, entendemos todos, todas as administracións deberían entender a isto, votaremos a favor. Gracias, BNG. Obviamente, boa idea, porque hai que traballar, implementar agora é dificilísimo, pero a idea non está mal, esperemos que se traballe a mellorar alguna convención, tanto a Xunta, da Administración que sexa, para poder levar a cabo este traballo. Apoyamos moito. Bueno, pues eu vou anticipar que o Grupo Popular vai votar en contra desta moción. A moción que está dando demais, porque non é solución, unha pregunta, sobre todo porque os de Gañemos non se enteran. Seguimos estando na misma e non se enteran. E o triste de todo isto non é que nos enteren os de Gañemos, que nos enteran. O problema é que aquí, ahora gañamos os del Río, van a ser palmeiros, neste caso do Grupo de Paz. Mirad, vamos a votar en contra desta moción, que entendemos que non ten que ser unha moción. Podíamos seguir afogando en comisións, como ben dice o Grupo de Gañemos, porque é unha obriga legal. O 1 de outubro, a reforma da lei de procedimentos administrativos comuns de administracións públicas obriganos as administracións todas en xeral, e por tanto a municipal, a que dentro dun ano, neste caso, que é o que
contempla a moción, digamos que ser unha obliga, xa non é que sea imposible, que senón que é unha obliga. Nos xa fai varios anos, como me decía antes a concelleira, neste caso do urbanismo, a través de Cívidas, xa hai unha implantación e xa hai un desenrolo dese proxecto, que ademais costou moitos cartos no seu día, e que xa está activo en moitos departamentos, entre eles urbanismo e o caso da Xencia de Colocación, antigo CDE. Certo é que non en todos os departamentos, que algúns departamentos non era tanto brazo este goberno a súa implantación como si ese medo aos cambios que teñen a veces os funcionarios ou a xente que trabalha en proyectos en xeral, pero que grandes Cívicas, e neste caso ademais a propia lei que nos obriga, vai a ser unha realidade, pois antes, como sempre, da obriga legal que será no mes de outubro. Que ocorre? Que os sorprendentes, eu pensei que se habían enterado que existía esa lei, porque a mí me sorprendía sobre todo isto como tema autoría da moción, cando falábamos de educación, de que se inglés e informática. Pois non, señor, nin inglés ni informática, nin disciplina urbanística de ciencia do Concello. Vai a ser obriga legal para todos. Por tanto, vamos a votar que non, pero non vamos a votar que non, sencillamente porque aquí de momento os tempos o marcamos nós. Xa estamos cansados, creo que lo vimos dicindo desde fai bastantes meses, de que gañemos, se suba ao cargo de calquera cousa, contar a cousa nos vamos da prensa, sin embargo, se suman a calquera cargo. E o triste de todo isto, señores do PSOE, do BNG, é que estén facendo de famigos. Porque a vostedes o que vai a pasar é que o van a facilitar. Porque ao final, a propia xa es corrente de todo. Por tanto, o noso voto vai ser non, pero quero deixar en claro os veciños deste Concello de que vai ser que non da moción, pero vai ser aplicar en tempo e forma como marca a lei. Nos parece moi ben que se informaran que leran a nova normativa que vai entrar en vigor dentro de un ano, o que sí que esperamos é que para a súa entrada en vigor sí que este en funcionamento e implementado toda a digitalización do Departamento de Disciplina Urbanística e contratación, que básicamente o que falta por implementar. Entonces, o que sí que solicitamos é que de maneira progresiva e paulatina, antes da súa entrada en vigor, que sí que se recarían todas estas modificacións que son tan necesarias, e sobre todo para que os propios administrados teñan acceso a toda a información que poidanse aportar pasos e mellorar a gestión municipal. Sí. Nada, decir en este caso o concelleiro de Novas Tecnologías, que me imagino que por eso sería o que participou, que xa facía tempo que nos quitábamos, pois decir que, bueno, que está ben que volva a falar en público, como ben dito. O triste que sexa para marcarse unha chulería dese estilo de lo hacemos porque nos dá la gana. Vindo a decir o mesmo que foi o que dixo, de que os tempos marcan os vostedes. Bueno, triste que esa defensa que fai vostede neste caso da súa postura. Eu entendo neste caso que cada grupo político defende as mocións en función do que estima, dos argumentos que estima, e nós temos moi claro por que estamos de acordo con esta moción. Que estamos de acordo con esta moción porque o feito de que a lei obriga que no mes de outubro do vindeiro ano se teña que cumprir non significa que un de outubro do vindeiro ano empecen vostedes a digitalizar, senón que o 1 de outubro ten que estar digitalizado. E o ritmo que van vostedes, perdonen, pero moito me temo que aquí os palmeiros non estamos de acordo en que vayan vostedes a cumplir. E, por lo tanto, é o motivo polo cal vamos a apoiar esta moción. Creo que o tono da súa intervención non foi o axeitado, porque creo que hoxe se defenderon bastantes puntos encima de, ou tuvemos os concelleiros desta corporación bastantes puntos encima da mesa, bastantes máis positivos que este grupo a vostedes se marca a chulería que se marcou aí un momento. Nada máis. Animamos un pouco o pleno, pero claro, creo que hai que cumplirse o pleno. Ese pleno non ten razón o Alfonso. Pero non, que non ten sentido, non te vou contestar porque é ridículo, non? Xa, ten razón na potencia, sabemos que na concellería é máis taxifirúrgica, máis moderna, máis eficaz, pero, bueno, un pouco de disciplina que Eu vos pido disculpas públicamente se lo que digas lo que pude haber faltado. Pasa que a mí era a seguinte, eu creo que estamos cansados destes últimos meses de solicitar sempre de que non hai que facer comisións informativas, que hai temas que contar. Isto é tan sencillo como haber preguntado. O tema, o que realmente é o que me indigna, eso non pode quitar ninguén, que me indigna é que isto non se ha preguntado. Pero mirad, a factura electrónica fixémoslo en 3 meses, e a factura electrónica é unha realidad de hoxe.
vamos a estar adaptados tamén a lei, porque aparte nos queda outro. Entonces, pero que xa hai un proxecto, como lo decía, porque se hubiéramos sacado, hubieran preguntado, Cívidas, como está funcionando perfectamente, e urbanismo, como está funcionando perfectamente na esencia, é unha realidade, que a descentralización é unha realidade dentro de varios meses. O que está demais de vale, isto non é unha moción. Ao final, debouse porque vale, pero non é unha moción. É a sensación, unha pregunta, esa é a miña indignación. E sobre todo que ao final traten de fagocitarlo todo. E de que, gracias a que vemos na prensa, ganemos, gracias a ganemos, se digitaliza a moción. Pois non, señores, porque hai a lei do Goberno de España que obriga a facelo. Porque aparte que a moción está ben clara, de que non se hayan enterado, de que pon os do Departamento de Contratación Disciplinística, non todos, porque non é inglés nin informática, como na moción de educación, todos, é o único. Entón, pedirme disculpa neste caso, a quen se pudera sentir herido nas minas declaracións, o único que era tan indignado, porque é que isto non é unha moción. Isto é que ten máis debate do que tiña que dar. Que é o voceiro da moción? No, digo que tenga uso da palabra. A ver, Enrique, solamente solicitaba para que conteste. Venga, Miguel. Nada, únicamente, respecto a lo que solicitaba la moción, únicamente que se llama los departamentos concretos, porque son básicamente sectas sin necesidad. Eso es lo que me podemos tratar. Básicamente, sabemos que outros departamentos, os outros básicamente están digitalizados, e aí non hai ningún problema. Una práctica sí que realmente sí que ten problemas, porque só hai que ver aquí os funcionarios, concretamente a Miguel, que calquer día deste colle unha baixa porque lle caen os expedientes encima. Entonces, non sei como se pode controlar plazos ou calquer outro tipo de información que nos papeles en ese momento. Entonces, sabemos que nos vai a coller o toro, que cada chegado o plazo de octubre, ese departamento non vai estar digitalizado, por iso a nosa moción, que nos poñamos as pilas e que nos cumpramos os plazos establecidos en marca actual. Moi ben. Procedemos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Sobre BNG, gañamos, queda resultado por maioría. Vamos a someter a urxencia unha moción que presenta Gañamos. Hai que votar a urxencia para a súa inclusión. E vou justificar por que votamos contra a urxencia, porque vamos a votar en contra da urxencia. En primeiro lugar, porque aquí estamos todos moi preocupados con a educación das escolas, cos colexios de Mos, co mantemento, con que todo este como se merecen os nenos e nenas de Mos, pero non é unha moción para garantir a súa ausencia desde o momento en que non é certo de que o Concello este ausente dos problemas nas escolas. Eu me remonto a hai uns meses que me reunia coa AMPA de Francia para abordar o problema máis grande que tiñan desde os últimos anos, que era o saneamento. Fixemos un esforzo para a educación de poder invertir 50.000 euros para subsanar o problema que en aquel momento era máis urgente e importante, que era o saneamento da Escola Pequena de Francia. A partir de aí se nos pide un estudio dese colegio. Sabemos todos que o colegio máis antigo, unha vez que se fai unha nova escola nas Mos, é o máis antigo, que merecería ser unha escola nova, por suposto, pero que acordamos de pedir por menos a Consellería un estudio en profundidade para unha remodelación total integral de toda a escola. Non é motivo de urxencia desde o momento en que tanto a Conselleira como a min estamos preocupadas con isto, e a Conselleira, igual que eu, que saben todos, esta semana estamos reunidos co Conselleiro. A Conselleira traballa de man a man coa AMPA, co equipo directivo, e cando me corresponde a min, me vou a Santiago as veces que sea necesario de Pontevedra. Que a resposta non sea a que nos gustaría ou rápido que nos gustaría, pois seguro, pero non hai exacción de funcións, e por eso que vamos a votar en contra da urxencia. Esta moción corresponde ao mes de decembro, entrou por registro el día 27, por lo tanto, no próximo mes, ven no rango día do pleno, e eu espero que o próximo mes xa teñamos alguna noticia para darlle a AMPA da Peña de Francia, porque me comprometí con eles a facer un estudio integral desa escola. Pero quero deixar claro de que vamos por orden de prioridades.
E a prioridade para o ano 15 non era esta, era o saneamento. Foron 50.000 euros. A siguiente vai a ser esta, pero estamos no ano 15. Ten a palabra. Pero eu creo que esta proposta é unha proposta onde puramente unha moción, unha proposta que acorda regularmente se presenta no pleno para que o pleno decida se acepta ou non como proposta. Eu sei de que non é un procedimento regular, o procedimento actual é un procedimento legal e a base de presentar esta proposta é precisamente que a conselleira temos unha reunión esta semana con o conselleiro e para que debarades o aval desta corporación, porque non é en plan negativo, para que esta corporación os apoie na proposta dese compromiso que vostede fixo no mes de marzo de solicitar a Consellería antes de que acabara la legislatura anterior e que por esta primera fase do Consello anterior le decía que la recuperación e recuperación integral, que posiblemente se llaman varias fases, como non houve resposta, nin agora, nin antes por parte da Consellería, e a nosa proposta era que se incluía isto para que vos falades coa aval da corporación, que é o máximo órgano representativo de recursos, que non queremos aceptar. Non aceptamos a urxencia, e lle digo porque, mire, o outro día na Diputación de Pontevedra o Grupo Popular votamos a favor dunha moción do Partido Socialista que presentaba o alcalde de Mirán, que tiña toda a lógica, pedía que a Diputación instara a Xunta a que bendice todo o que fuera necesario nas escolas e non sangrasen os concellos. Que votamos a favor, comprende, pero que hai que seguir un rigor. Entón, aquí nunca se aceptan mocións por urxencia, mas que verdadeiramente urxentes. Urxente sería que hubiese unha desgracia, que Dios non o queira, na pena de Francia. Entón, habría que ter unha moción por urxencia. Pero o procedimento teño que facer igual para vostedes, para o Partido Socialista e para o Bloque. Esta moción ten que seguir o seu transcurso no tempo, que será comisión informativa, e o pleno ordinario de decembro vendrá esta moción. Vostedes sabe de sobra o que penso sobre o colexio, sabe de sobra a preocupación que teño sobre o colexio, e sabe de sobra que fomos por pasos a seguir. Primeiro, o saneamento. Despois o estudio integral. Hombre, non terminou o ano xa e están aquí presentando unha moción para o estudio integral e que o Concello non pode estar ausente. Pero como vai estar o Concello ausente nunha escola? Cando sabemos, ademais, que calquer problema que ocurra nunha escola nos vai a caer en primeira instancia a nós. Para os pais e para as mães non hai Xunta de Galicia. É o Concello para todo. Inda que realmente as competencias non son así. Señor Troitino, o próximo pleno debatiremos esta moción. Votamos a urxencia? Sí. Sí, ben, solo unha cuestión sobre o tema da urxencia da moción e da mesa. Este é a título personal, esta intervención, a que fago a título personal, fago no sentido de que, por unha vez, agradezo, neste caso, que o Partido Popular, facendo uso da súa maioría, vai impedir que se trate esta urxencia. Non porque non sexa urxente, senón, simplemente, eu son como pai, por eso falo a título personal, como pai, son un pai afectado, miñas fillas están debaixo dun teito que lle pode caer, miñas fillas pasan o frío porque as ventanas non son as novas, son as antigas do colexio, por ser o colexio máis antigo. Pero tamén teño que decir que a mesma moción de... Esta é unha moción trampa, é unha moción trampa porque o Partido Socialista evidentemente nunca vai a poder votar en contra desta moción. Como nós que todo, eu penso que todos quereríamos apoiar, pero bueno, é unha moción trampa para nós, para o Partido Socialista é unha moción trampa. É unha moción trampa porque nós queremos e votaremos sempre a favor esta moción, pero tamén a votaremos con máis legitimidade se aquí non pon solo o Colexio Peña de Francia, porque os rapaces do Colexio de Atín os colexios de Atín tamén lle caen o teito e tamén pasan frío porque as ventanas son as vellas. Entonces, non nos subamos a historia de que, neste caso, a APA e a Dirección do Centro, o que fose, mandou a nota de prensa, están presionando nese sentido, que o entendo, pero hai que defender as demandas que teñen todos os colexios, e eu son un afectado do Peña de Francia. Eu creo que a conselleira, que llevou a palabra a Conselleira de Educación, ten na súa cabeza as demandas máis grandes das escolas, e lle pido que as numere, as que dixo Alfonso e moitas máis. E se queren neste momento, facemos unha moción conxunta de todas as melloras que teñen que os colexios recibir, me parece ben a proposta. Recibir, e a señora concelleira máis eu vamos a Educación mañá mesmo, ás 5 da tarde,
e lle diremos, mire, o Pleno de Mos lle pide que faga vostede na súa xenda anual do 16 algo por todo isto. A ver, a mí o que me sorprende é que o xoves, cando tuvemos a comisión informativa, saliu este tema, eu lles puxen a todos os grupos, os que estábamos ali, como estaba a situación. Que o día 26 me reuní co xefe territorial de educación e lle mandei as necesidades de todos os centros escolares para o próximo curso escolar, para que se valorase as que se podían acometer e as que presentaba a dirección do centro que eran prioritarias. Bueno, eu mandei-vos por correo electrónico o xoves, se non foi a última hora, foi o viernes, do que lle presentei a César Ares. E vos dixen, a próxima semana temos reunión co conselleiro para volver a tratalas e ele nos dirá no que van a poder actuar. A partir de aí, nos seremos os que nos temos que movilizar. Bueno, a miña sorpresa é cando hoxe se me presenta isto cada mañá. Oye, Toitiño, eu o teu afán de colgarse medallas, podo entendelo, pero colgas o teu traballo. Non o traballo dos outros, que levamos aquí 5 anos, e anteriormente Julia, e creo que todos estamos buscando o mismo, o mellor para todos os centros educativos. Eu non podo aprobar esta moción cando só se defende a un colegio, porque eu traballo polos 5 colegios de primaria e polos de secundaria. E levo 6 anos pois empapándome das necesidades de cada un dos coles. Vale? Entón, esta moción a mí me parece fora de lugar, totalmente. Totalmente. Porque nos estamos aquí para mirar por todos os centros. Somos conscientes de que Peña está fatal, pero tamén somos conscientes de que aquí tamén necesita que se melloren moitas cousas. Por iso, na miña circular que lle mandei e que lle presentei a César Ares, lle poño. Presentamos as necesidades prioritarias solicitadas dende as direccións dos distintos centros do noso Concello e recollidas na súa PSA para o seu estudio, valoración e a viabilidade de actuación para o próximo ano. Nos gustaría que dende a Consellería de Educación estudiasen a posibilidade de acadar un compromiso a realizar dun plan estratégico anual para os colegios que están en peores situacións, que son o Colegio de Atín e o de Peña. Por iso que nos non podemos aprobar esta moción así como se presenta. Non podemos. E despois temos os outros centros que teñen tamén outras necesidades. Evidentemente, non comparables co de Peña, pero o Colegio de Sanguiñeda leva 7 anos pedindo un comedor escolar e non nos podemos olvidar diso. Por iso que nos vamos a defender as necesidades de cada un dos centros. Alfonso, como a proposta foi de vostede, quere que fagamos unha moción conxunta? Me gustaría Ou non disposto votamos a onde se urgencia? defendan todo eso, porque aparte son propostas que non fai o goberno, sino que son as recomendacións das ambas. Entonces, eso, estou de acordo que se defenda e que se leva a mellor forma. E igual, se non se fai, por suposto que se ao final só se chegaría esa fala de Peña, terán o noso apoio e todo Claro, sí. o mundo socialista, pero De primeira man, vamos con todas as necesidades dos 5 colegios. Pois vamos a votar urxencia en primeiro desta moción de gañamos, votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda rexeitada a urxencia e agora vamos a votar unha moción que facemos toda a corporación donde lle pedimos ao Conselleiro de Educación a implicación urxente en todas as propostas que fai a Concelleira, que facemos as extensivas a toda a corporación das 5 escolas do Concello e que se lle parece a Concelleira para a acta ya adelanta a vida. Votamos entonces esa moción conxunta das 5 escolas de toda a corporación, votos en contra, abstencións, votos a favor, esta é a ausencia e agora a moción, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. E pasamos a rogos e preguntas. El voto es de urgencia, pero es un voto de inclusión en el orden del día. Estáis votando la inclusión en el orden del día en base a la urgencia. Después votamos la moción. Sí. Señor Tonquillo. Los plazos previstos por la ley para hacer las comisiones estatales o para hacer
a documentación que sea unha semana Pero non esperar acabar os plazos onde os sábados son 48 horas e non se cumplen. sí que se cumple, pero que non se utilicen os plazos. A miña petición é que non se utilicen os plazos mínimos. Hai máis de 48 horas, se posible unha semana. Vamos a traballar, é un robo ao goberno. O que debemos facer ou non, porque está legal, seguirnos aí apremiando os plazos mínimos. Moi ben. Mais Luego, bueno, una pregunta sobre educación. Sabemos que varios miembros solicitaron unha nova parada de autobús porque están entre 1.000 e 1.500 metros con unha legislación. Entonces, cando pensamos ao conselleiro que está desordenado, no argumentario que dá para contestar que non acepta eso, no argumentario que dá, é un argumentario falso, porque dice no punto 4 dos feitos, non se observan circunstancias de especial perigosidade no trasero ao centro. Gran parte do mismo está urbanizado con beiras rúas rodeadas, pois o trazado non está alineado completamente, hai distancias que están a depender de sobre outras, pero que é peor, non está urbanizado, non hai ninguna beira rúa desde a casa dos nenos hasta o instituto, a menos que os nenos teñen dar 1 kilómetro, 900 metros teñen que ir a la volta a portería, ir por onde hai a beira rúas, e entón o trasero transformase en de 1 kilómetro pois en cerca de 2, e a pesar de todo non teña beira rúa no trasero non hai a capilla o instituto. Por lo tanto, está basado sobre todo neste aspecto de urbanizado e con beiras rúas nunha información falsa que descolleron que se tome ou non sei. Por lo tanto, que non hai para non conceder esa parada unha falsedade. Como xa che comentei outro día na comisión informativa, que tamén os puxeche, isto tamén o trasladei a César Ares e vais a pasar o expediente á Secretaría Xeral Técnica. Entón, mañá, volverei a preguntar ao conselleiro a ver se ten unha contestación e che direi algo. Gracias. Non hai máis. Roberto? Pois, esta pregunta non tiña que traer outra vez a pleno, e vou dicir por qué, por os expedientes que estamos pendentes de que nos entregue. O primeiro, que é porque falta por a resolución final do expediente de medio ambiente por o tema del problema del Ville, se pediu no pleno de setembro, se pediu no pleno de outubro e se volve a pedir rezos. Nós seguimos os procedimentos, como ben decides, se pediu por escrito tamén o 17 de outubro, se volve a pedir por escrito outra vez o 9 de novembro e ese expediente non chega nas manos. Eu creo que se falou antes de que todo o departamento de urbanismo funcionaba perfectamente, pois nós, como grupo de Gañamos, vamos a ter un expediente e non se nos entrega. Outro expediente tamén se pediu outros a este ser urbanístico por unha proposición de calidade urbanística por unha obra que se fixo no barrio de Iglesia e se pediu no pleno anterior, se vos pediu tamén por escrito o día 17 e o día 9 e ese expediente non chegamos. Entón, a pregunta é, non sei se facer ya o grupo de goberno, facer directamente ao secretario, porque se nos está impedindo o acceso aos expedientes. Que motivo hai para que non se dé os expedientes? A ver, eu antes de nada decirle que hai un procedimento cumplindo o procedimento todo o mundo ten acceso a todo. No, en novembro de sector solicitado Digo, o primeiro expediente que fala de concentración hidrográfica sí tuvo acceso a él, estuvo falando incluso la ingeniera, le faltaba resolución porque está en tesorería para pago, ten unha sanción
Pero el expediente estuvo con él, estuvo con la ingeniera, estuvo todo. Que dicen que falta parte da experiencia, la solución final nada máis que opino que es Claro, la a solución copia final final nada máis. está en tesorería para pagar la sanción. A ver, eu ainda falei contigo outro día, Sí. e me dices, está en tesorería, despois pola todo. Estábamos ali, eu e os meus compañeros. Vamos a aprender a Ahí la salió y se pone la tesorera que tenga para hacer o pago. Dices, está aquí. Porque, a ver, a ver, bueno, pode ser que non estés pidiendo que reiterando esa información a espera de que non sei se me podes poner unha copia non sei se me podes poner unha copia desa resolución final ou non, que problema hai que non tengo unha copia Para la tesorera se puede hacer, pues se puede hacer. non, para a tesorera non, a ver, o temos acceso ou non temos acceso O siguiente expediente, ese que creo que Aurora, no sé qué decía, Miguel Moquedivo me dijo, está Aurora. Pues fui a Sintonía y me dijo, está Aurora pidiendo el expediente. Y dije, Dayo. Pero se faló conmigo, me dijo, está Aurora esperando el expediente. Yo soy un día de esta semana, estoy aquí un viernes. Pues me dijo, está Aurora y le dimos expediente, o sea que... Trataremos de ser máis ágiles. non, simplemente que nos diga, pasa por ali o mércoles e pasamos, que non vamos a iso non pode demorar máis 3 meses pedindo un expediente e nos o mércoles e pasa por ali como 3 novos votos pues pasamos por aí simplemente aquí tengo un compromiso por parte de Bosa porque está dando la razón continuamente. Vale, máis, Roberto. Gracias, Aurora. Buenos días. Teño un rogo, sí, para a concelleira, para Julia, sobre o problema que se falei con ela, unha de gatos que hai arriba no Tuxeiros, que a xente está moi preocupada, que hai como 25-30 gatos nun descampado, debaixo dos pisos do hospital, que non sei para onde é, están ali abandonados e non se sabe que vai a hacerse con iso, que este é un dos temas quizá que cando habíamos falado de facer unha protectora, un refugio ou algo así, se houbera isto en marcha, encargaríanse eles disto, mentre tanto non sei como vai a facer con iso. Claro, pero tú me comentabas Aurora que o problema é que hai un veciño ali que o que lle dá de comer os gatos, o que vai dormir os gatos, o sea, nos aí non podemos facer nada contra se hai un veciño que se está ponendo a cargo dos gatos e que é o culpable de alguma maneira, porque máis comida lle bota, máis atrae os gatos. Bueno, tampouco os gatos non vas a ter Xitaria de comer castigados, deixámoslo morrer de fame. Pero entendes, que queres que lle fagamos nós? O sea, ter un problema co veciño e na corriba se lle quitamos os gatos. Non, o veciño dá de comer porque lle parece a él, porque, bueno, iso non ten que ver con o problema. Me parece moi boa idea, pero sabes que está pasando un morriño e de momento non hai ninguna conversación máis, a profesora quedou de falar un pouco máis, me enseñaba este outro día un proxecto que a mí non me chegou. Modestia ti, me refiero, pero non por parte deles. No, claro. Claro, que non supe máis de nada. Bueno, entón, Cruxeiros, eu non sei, a xente aquí, nos antes, paramos por ali, a mí directamente me vieron por o tema esa, me preguntaron por as veces. Eu non sei que contestación lle podedes dar a iso. Pois terei que pensarlo e estudiarlo, porque a verdad tampouco sei que entende a 25 gatos que está ali un veciño dándolle de comer. Se se contara que hubiera un caso parecido en San Rafael, vamos, al final, por moito que se quitan, si volven a darlle de comer, volven a ir. Pero bueno, estudiaremos a ver si bueno. Vale. Ahora quería tamén falar con a señora alcaldesa en contestación que me nomou antes. Eu quería decirle que eu traballei no Concello, pero fun derivada do INEM, foi por asunto social, non traballei directamente, non me presentei a ningún posto para traballar no Concello. Eu sei como entrei eu, de que ustedes falaban, sei que traballei tamén con eles, tanto con o irmán do señor Camilo, como o primo da señora Julia, tamén traballei con eles. Eu que non sei como eles entraron ni que posto están, e de hecho, porque xa estaban aí. Eu sei como entrei, eu non entrei no Concello. Entrei por un couso do INEM derivado. Iso era todo.
Bueno, pois eu vou contestar o primeiro para que quede aclarado entre os presentes e que o primo da señora Loureiro vostede canto leva no Concello? Como moito debe levar 10. Este rapaz que se chama José Loureiro debe levar 20 anos. Entonces, desta forma, cando un traballa no Concello, ten que cuidar toda a familia e decir que nadie se presenta a seleccións, porque se non vai ser que por telepatía... Ustedes falaban de los familiares Deixe que lle conteste, porque eu as contei, e miren, vostede pasou por un proceso de selección igual que seu fillo. Igual que tantas personas que o INEM nos entrega unha lista de personas e desa lista que nos entrega o INEM hai que seleccionar. O sea, vostede pasou por un proceso de selección. Entón, a mí me gusta decir isto para que a xente vexa que igual que entra a xente do Partido Popular, entra a xente do Partido Socialista, entra a xente que gañamos, porque somos todos de vos. E cada un ten as súas ideas, os seus pensamentos, pero por eso non deixa de ter a oportunidade de traballar no Concello. Entón, eu xa claro que vostede viu do INEM, igual que seu fillo, pero pasaron tamén por un proceso de selección. E se fóramos tan clientelistas, ou a súa forma de pensar hai tempo que a sei. Entón xa diría, esta señora que non entre. Pero non é o caso, Aurora. Non é o caso. Creo que o que quería explicar eu é igual que este señor, pois o seu irmán, é un profesional da pala e tuvo unha opción, vostede tiña unha necesidade e tuvo unha opción. Gracias. Alfonso. Miguel, sí, que te pasamos. Logo se preguntas, ves? Patricia... Hay vecinos de Pereiras que me dicen que tuviste una reunión con eles polo alcantarillado, entonces que facando estaba... No, non tuvemos reunión con eles, no, simplemente que cando... Comunicaste algo a la antes do verano, antes... Mira, despois de que me incorporei da Baixa, le dixen aos compañeros que me parecía necesario, debido a que se xuntaba co final de ano, co comezo do 16, entón, bueno, pues que é unha práctica habitual que temos de visitar por menos unha vez ao ano as asociacións. No, pero non digo asociacións, a mí dixo un vecino que ao parecer antes das eleccións que había de ter unha reunión con eles... Pero que non temos noticias aínda. Perfecto. Pregúntame a cargo alcantarillado, os vecinos e outras... Pois estamos esperando. Nos fomos os técnicos do Concello explicaron o proxecto e a situación na que estaba. Vale, pero o alcantarillado non se sabe algo que aí está pasando... A consideración era o de Galicia, además temos un compromiso que se vai ejecutar, ten que ejecutarlo. Despois, a outra pregunta era como está o pintado da carretera do colexio do Escul, etc. Pois é un tema que me escapa, que eu estaba de Baixa, como está eso? É o pintado de estacionamento do colexio. Sí, pues para esa sería que máis ou menos está rematado xa o que o apartamento do proxecto. E eu tenho presuposto para ver se nos posso pintar. Antes de que viña a chuvia, porque hai moito que a chuvia non vai parar. A chuvia se vai a parar tamén. Para que non pasara nada. Vale. Este ano non houve día da miñeira. Non vai haber motivo. Mas que nada queda grabado, mellor. Pois mira, non houve a verdad porque o ano pasado o balance que fixemos na memoria no Departamento de Cultura é que os grupos participaron un pouco por compromiso, de feito os que participaron de primeiro se iban marchando e cando actuaron os últimos quedaron solos, entón queremos darle unha volta e facer, o sea, que non sea obligatorio pois iso día da muñeira, sino buscar outra forma de que participen, sabes que veñen sempre a ese festival cobrando por el plan cultural, entón parece que só veñen por ese motivo, é unha pena. Entón, por iso este ano, a verdad, non valoramos facer iso, pensamos en invertir eses cartos en facer outro festival ou outra cousa que participe pois, de unha forma máis agradable, quizás. Vamos a facer o certamen de corales de Nadal, pero un festival infantil. Todavía non se lle deu a programación de Nadal? Sí, xa teñes, non tedes programación de Nadal? Pois hai que convocar unha comisión. O das corales, non? Foi a parte de educación. A ver, convocar unha comisión canto antes, porque xa este martes, aproveito para decir os martes, día 8, facemos o encendido do alumeado do Concello, era algo que habitualmente non se facía.
Isto non quere decir que haya máis alumnado, o alumnado é o mismo, pero nos parece que pode ser un día para que ali no Concello teñamos uns títeres ou algunhas historias para os rapaces. Desde que hora explicarle eso? A 6 da tarde. A 6 da tarde habrá obradoiros para os rapaces, a 7 será o perdido alumnado, a 8. Nos pasamos todo prescrito. Pero pasarle toda a programación como fixemos co de violencia. De todas formas, non quería decircho de das corales, porque o ano pasado casi todas as corales tienen o seu propio festival de Nadal. Entón, ao final, foron 2 días, porque son moitas corales e mos, acudiu moi pouca xente, pensamos darle un cambio e facelo este ano igual, pero con coros infantís que veñen de fora do Concello. Emilio. Bueno, pois, en principio, os veciños de Louredo, da zona de Rufana, están preguntando cando vai continuar a humanización de aceras, polo menos, ainda que non sea todo o tramo, polo menos hasta o final da Rufana, que é unha zona bastante habitada, e iso ainda que en algún día parece que se constaba no proxecto de la totalidade, pois quedou sen sentido. A ver, veis que Vale, eu non sei. O que sí me informaron é que sí constaba no proxecto era a totalidade da carretera. Se non é así, non sei do que. A ver, quería contestarle a isto. Desta parte non hai proxecto. Se fixo un proxecto de urbanización desta carretera, da provincial de Cruceiros a Mos. Esa iba a falar con antes, non? Sí, desta hai proxecto de 5 tramos. Desde a Nacional hasta Cruceiros hai 5 zonas que son as máis peligrosas que teñen aceras. De todos esos proxectos, solamente se acometeu un que foi o da rotonda do Alto de Barreiro. E agora, bueno, pois coa construcción do novo centro, pois tamén se fixeron ali un trociño de aceras. Pero había un trozo primeiro que iba desde a carretera nacional hasta a entrada do colexio, outro tramo que era pola Tuba do Leches, outro que estaba pola zona de Ornelas, de la iglesia, a entrada da iglesia, pola casa de Sara, e outro final que era arriba na zona de Correos. Entón, eu me vou a sumar a unha cuestión que me comunicaron os compañeros, que había moita amabilidade por parte do Partido Socialista, de que, pues, se ofrecían a facer interlocutores entre a nova Deputación e o Goberno. Entón, aproveito para rogarlle que sería interesante retomar o proxecto de Arufana Louredo e o daqui da carretera provincial. Eu vou non facer como alcaldesa, a nivel partido, se o queren facer, estarei moi agradecida e recoñecerei-o alá onde me toque e expliquei. Me parece ben, nos diremos no grupo, pero de todas maneiras, ustedes son o equipo de gobierno. Nos formamos parte, pero ustedes son o equipo de gobierno, con maioría absoluta. Entonces, non quere decir que os problemas, agora, porque a Diputación cambiou de color, todo o que faga mal a Diputación, vamos a ter que salvar nos. O sea, nos tendremos que apoiar, por supuesto. Pero continúo. Sí. Sigo lle contestando. Eu non dixen que a Deputación fixera nada mal. De momento non dixen eso. O mellor non tiño que decirlo. Eu solamente dixen que cada un que se ocupe do seu. É dicir, estas dúas carreteras son provinciales, non son municipales. Por lo tanto, o equipo de goberno non ten competencias en elas, nin o Concello ten que invertir en elas. Ahora, eu tratei cordialmente de decirle, xa que nos tenderon a man de ofrecerse a desbloquear unha cousa que poida estar aí pendiente, pois eu digo, oye, pois mira, se vos ofrecedes, creo que estas son dúas carreteras necesarias, que eu teño a obligación de facelo, eu vou a facer, pero se o Partido Socialista se ofrece, tende a man, pois eu quería decirle que yo agradezco, e donde vaya o direi, que gracias tamén a colaboración do interés do PSOE de Mos, non tiene ningún problema. Pero non dixen que fixeran nada mal. Non o dixen. Non, pero tampouco quixen decir. O que quero decir é que quen ten que seguir o equipo de gobierno é o que ten que seguir. Por suposto. Sea a Diputación do color que sea. Por suposto. Pero xa me puxen por diante. Primeiro foi para o eu, por suposto. Moi ben. Segundo, non sei se exactamente competencia do Concello, pero penso que sí. Hai un proyector na rotonda de Mercadona, hai aquí un estacionamiento de camións que creo que todos nos daremos cuenta de que de noite deslumbra a carretera.
Un proyector de luz. Un proyector de luz que é privado, que está alumbrando o mecánico de estacionamiento de camións, e creo que a rotonda se lle chega ben, porque chamarlle a rotonda de insulto, pero bueno, aquí lo que hai aí, para que encima o proyector estea deslumbrado. É unha rotonda de luz, a rotonda de luz subestación. Pero onde dice, dentro do Mercadona? No, aí hai un estacionamiento de camións privado. Un desguace. Bueno, sí, desguazo, que sea. E hai un proyector que de noite deslumbra e precisamente si se ven, dado que xa vai de paso as incorporacións do autovía, non sei para que están aí os postes que colocaron, as farolas, todas están apagadas. Tamén é verdade que non é só nós, pero si non as van a utilizar, que as desmonten. Luís, toma outra vez. E agora que o proyector non é municipal, o proyector é privado, pero está moi orientado hacia a carretera e deslumbra. Entonces, entendo que non é correcto que estea así. No tema do alumbrado, que xa o veño, se pou dejar de volver a falar do tema xa, porque senón é unha cousa repetitiva, a entrada do polígono, pois, esa alumbrada que chamei sempre de eleccións, perdón. Entonces, ese alumbrado na última vez se dixo que estaba nas circunstancias, que estaba bien, vale. Os dos días empezou a funcionar, si un 25% solamente, casualidade que eso con unha pequena reestructuración dese alumbrado, porque aí coincide que hai un técnico municipal de Nosa máis de Correño, e aí estáse pisando o alumbrado, porque hai un alumbrado de Correño que chega hasta a fábrica de Serra d'Agua, e casualidade, o pouco que está funcionando está aí onde están unhas encima das outras. Con unha pequena reestructuración, casi sin máis pantallas, casi non debo decirlo, casi podíamos chegar con toda a nacional iluminada hasta a luz. Pero bueno, o que sigue sendo un misterio é que non funcionaba, empezou a funcionar, agora funciona a mitad daquilo como empezou a funcionar. Hubo un momento aí que as farolas estaban todas tumbadas para sacar un transporte especial, me imagino, do polígono, porque ese polígono foi fixado sobre unha obra impresionante, son mentes ridículas e mínimas, que sobre un polígono sin salida. Entón, é unha salida de bicicletas, aí diría haber un taller solo de puntos de bicicletas. Entón, si para quitar os transportes quitan as farolas, e as colocan en condicións, xa que non que tuvera capacidade para facelo, eu se non teñen que volver a colocar esa que volvan a funcionar, porque volveron a levantalas, pero están apagadas. Esa termino despois, si queres, se non contesta, pero se non... O que falta de alumbrado? No. Pois entón, a ver, alumbrado. Sí. Vamos a ver, esas farolas sí que é verdad que as quitan cando hai señal aí. Pero resulta que cando as puxeron outra vez no sitio non lle puxeron as tapas das farolas. As farolas lavan abaixo, pero que só está. E viu o de turno, e levou o cable todo. Estamos falando de casi 300 metros de cable que se levou ali. Agora, nós estamos detrás da empresa, ustedes foron os responsables disso. Ustedes son os que ten que pagar o cable por non poñerle as tapas ao cable. Que incluso, eu, pasa que quando falei con Taio, desde o primeiro busca isto, eu incluso quixen denunciar por tocarle as farolas sin pedir permiso ao concello. Depois puxeron as tapas, seguramente se olvidaron, e viu o de turno, que aí andan sempre, era o 300 metros de cable, está cheio o cable, e agora estamos peleando para que nos poñan o cable. Vale? Aí está incluso, non só, aí fixeron unha cousa moito peor, que xa iba a pasar por alto. Isto, as farolas cando estuparon, non as desconectaron, estaban encendidas, estaban no chan. O sea, bastante peor. Entonces, eso debemos de perseguirlo e acabar dunha vez xa o punto alumbrado ese, porque a verdad que se fai pesado. E, bueno, despois temos un tema, non sei por qué, o de Torroso non sigue igual, frente ao centro dotacional, seguimos sin paso de peóns, nin o lado izquierdo mellorado, é un problema que, bueno, na reunión que tuvemos con o centro dotacional, tamén non nos puxeron, tamén debería de, entre outras cosas, pero bueno. Como se
Gracias, Roberto. Eu falei con outro día con un novo conceito de obra de edificación, e se estaban frenando o crédito, estaba pendente de que o novo deputado debía saber tirado o tempo a facer, porque caen moitos para fazer na provincia, moitos para fazer onde se levaba, para que de momento están en generar crédito, porque é a última noticia que tem. Nada máis. Gracias, Miguel. Ben, así como dato de anecdótico, pusieron un cartel ali detrás na rotonda de